Boa tarde. Benvidas e benvidos todos a esta sesión plenaria de hoxe. Como somos moitos e moitas hoxe, sí que vos pido que manteñamos o silencio. Se alguén non mantén a orden, pois teremos que desaloxalo ou desaloxala. Esperemos que non nos vexamos en esa situación. Vamos a facer un movimento extraordinario nos puntos da orde do día, para que, temos un pleno hoxe moi longo, para que non teñades que estar esperando tanto tempo a tratar o punto que vos interesa. Entón, vamos a abrir a orde do día aprobando as dúas actas das sesións plenarias anteriores e despois adiantaremos o punto do Keniata. Ben, entón pasamos a votar a acta do día 2 de agosto do 2024. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada a acta. Pasamos a votar agora a aprobación da acta da sesión extraordinaria realizada en data 8 de agosto de 2024. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Damos entón agora sí paso dunha maneira extraordinaria, como vos decía, o que ven sendo a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a regulación do seu uso, peche e apertura das instalacións deportivas de Rodeira. Dou paso ao Partido Popular. Sí. Non. Bueno, boas tardes, noites a todos. Primeiro, quería recordar que esta moción foi presentada 2 semanas despois de que no pleno do 2 de agosto este concelleiro fixeralle unha pregunta sobre o peche dos campos de fútbol existentes no barrio do Espírito Santo, máis coñecidos como os campos de Keniata. A realidade é que despois de reunirse cos veciños e o clube Keniata non decidiron nada. Simplemente delegaron a xestión das instalacións no clube que estaba a facelo ata agora. Mantelas pechadas durante todo o verán ou sendo usadas polos clubes como son o fútbol a pé e fútbol base de Cangas. O que acabou provocando o que todos é coñecido: enfrentamento entre veciños, protestas en forma de corte na estrada xeral de entrada de Cangas, insultos verbais e nas redes, presentar case 1.500 firmas solicitando a súa apertura e incluso o que acaba de mirar agora, unha concentración diante do pleno antes de hoxe. Quero recordarlle, señora concelleira, que de Deportes, e a señora alcaldesa, xa non sei se é concelleira de Deportes ou es concelleira de Deportes, ou incluso se é concelleira, porque foi pouco diso que marchaba e ora sigue aquí aínda. Pero vostede, señora alcaldesa, que viva ali, non lle cae a cara de vergoña mirar esas instalacións, só os campos de fútbol, porque as de tenis siguen abertas. Mirar eses campos de fútbol baleiros, mirar como a moitos dos rapaces que non lle gusta a praia ou simplemente queren facer deportes non o poidan facer e teña que estar moitas veces xogando na carretera co perigo de ser atropelados. Tamén podemos entender a postura dos responsables do clube Keniata, non querer que ditas instalacións poidan sufrir danos, pero é a súa responsabilidade de que ditas instalacións se manteñan en perfecto estado de uso, non dos clubes que utilizan, ou non son eles quen teñan que xestionar o seu uso, xa que son instalacións públicas. Desde o Partido Popular entendemos que ditas instalacións deben permanecer abertas e reguladas para seu uso, non entendendo que se peche, abertas e vixiadas por conserxes ou personal que manteñan limpias e en perfecto estado de uso, non abandonadas como así está, por exemplo, a pista de tenis anexa. Por todo iso, o Partido Popular de Cangas presenta as seguintes propostas de acordo: que o Concello de Cangas proceda á regulación do seu uso, peche e apertura de instalacións de Rodeira, que se proceda á limpeza periódica da pista de tenis dedicando personal municipal para realizar dita tarefa, que se volvan a colocar as canastras que había en ditas instalacións cumprindo coas normas de seguridade establecidas para este tipo de aparatos. Por agora, nada máis.
Moi ben, abrimos entonces o primeiro turno de intervencións. Aurora intervín, non? Vitoria. Ben, bueno, boas noites a todos e a todas. É dicir, bueno, digamos que ata o de agora, aparentemente esa instalación non tiña ningún tipo de conflicto, non? Pero fai 3 meses si xurdiu. Entón, cando xurde un conflicto ou cando algo funciona ben, pois non pasa nada, pero cando xurde un conflicto, evidentemente, hai que buscar unha solución que non coñecemos os membros desta corporación, se é que se tomou, porque non existe por escrito esa xestión delegada da que falaba vostede anteriormente. Non existe ese documento, ben? O que sí que ten o Concello de Cangas é un regulamento de uso das instalacións deportivas do ano 2004, do 2004. Regulación pobre e curta e que, ademais, é de verdade que no momento no que nos atopamos hoxe tampouco está moi adaptada á circunstancia actual, non? Pero sí que é certo que no seu artículo 6 de Normas Xerais de Reserva e Uso das Instalacións, no seu punto 7 poden solicitar a utilización clubes, agrupacións, federacións e calquer tipo de entidade recoñecida e registrada, así como calquer particular. Eu creo que o di claro o propio regulamento, que non foi nin derogado nin modificado do ano 2004 por este Concello. Creo tamén que a petición que se fai por parte dunha banda e por parte da outra son totalmente compatibles. É dicir, o club necesita usalo no momento en que o usan, porque existe máis dun club que fai uso desas instalacións, e entendemos tamén que unha instalación pública que se fai justamente nese ámbito, que este a baleira e un uso por medo a rompela, pois, hombre, é mellor que non fagamos instalacións deportivas por si se rompen. É dicir, que o espazo e o tempo que está baleiro poida ser usado certamente polos nenos e as nenas que quieran disfrutar delas. O mesmo pasa coa pista de skate, o mesmo pasa pois coa cancha de vólei que está na playa de Rodeira. É dicir, por que non se van poder usar? A cuestión é que posiblemente a xestión nunha pista como a do Queniata non debería ser unha xestión delegada a un club, debería ser unha xestión con horarios simplemente rexidos pola propia administración local, que é ademais a titular desa instalación. Ben, creo sinceramente que o conflicto se puido haber parado moito antes. Creo que non é incompatible o que piden uns e os que piden outros. O único que se pide aquí é o uso desa instalación, un horario máis amplo, e que todo o mundo poida usar dela, e incluso cando a usan os clubes o poidan facer, e evidentemente un control que é responsabilidade da administración local e deste Concello, que é o titular desa instalación, de que evidentemente este limpo e se faga o mantemento e se abre e se peche. Abrir e pechar se fan con outras instalacións deste Concello por parte de personal deste Concello, e o mantemento dentro das posibilidades dos orzamentos de cada legislatura tamén se fixo dentro das posibilidades que puido este Concello, co cual, sinceramente, creo que é unha cuestión de sentarse e de falar, pero que non é incompatible e que creo que ningunha das dúas partes ten a necesidade nin de abandonar, nin de non abandonar as súas demandas, porque, o repito, é que non se repiten nos horarios. Non sei cal é o problema de facer un calendario de uso desa instalación. A verdade, todo o mundo podría facer uso delas e estar disfrutando delas sin ter que aguantarnos os xanos aquí neste pleno, sinceramente. Vamos a manter o silencio. Turno para a Sagresi. Vale, boas noites a todos e a todas. Bueno, sí que é certo que por parte deste Concello, en Desamais, este Concello se fixo cargo desas instalacións, que se fixo cargo destas instalacións dende sempre, foi o club, foi o que mantuvo estas instalacións limpas, abertas, e o Concello, evidentemente, sí que nos viña moi ben porque non daban problemas, vale? Sí que é certo que esta concelleira, inclusive a alcaldía, se sentou co que bueno, viña como representante de pais, vale? Díxoselle que había que negociar, que non, de feito, hai demandas, vale? Informes policiais de vandalismos, un informe policial desa persoa que se negou a salir do campo, vale? Entonces, intentamos falar con esa persoa, pedirlle que negociásemos o club, os pais e esta concelleira, o cal o único que nos dixo
é que só accedería se os campos estaban abertos de día e de noite e deixábamos a chave nun bar. O cal, esta concelleira non iba a acceder, vale? Para os pais que non o sepan, e non cambio a miña versión. Creo que nos reunimos en 3 ocasións, que nos sentásemos a negociar, e negouse. Mire, señor Gestido, vou dicir unha cousa. Esta concelleira iba a dimitir por cuestións familiares. A vostede votárono, recórdollo, vale? Por si non o sabía. Vou a decir outra cousa, señor Gestido. Queda moi ben vostede traendo esta moción cando despois vai por aí dicindo que o mellor que pode pasar é que esta instalación este pechada. Pero bueno, normal. É o que lle gusta que hai que quitarlle o sillón ao señor Sotelo. Vou a decir outra cousa. Este reglamento fíxoio o Partido Popular. E sabe que di este regulamento? Que os rapaces teñen que pedir horarios, que teñen que pagar tasas. Este é o que di este regulamento. Esa concelleira non o quere. Quere negociar cos pais, co club e co concello. É o único que se pediu. Pediuse a concelleira, que agora vai falar de persoal, que por favor buscase persoal. Pero falouse con ese pai que, mentras tanto, fixésemos unha negociación. A cal se negou. E se non o saben, creo que moita xente que está aquí e que a cal falei, sí que o saben. E non estou mentindo. Di vostede que se limpien as pistas de tenis. Non, vais a limpiar toda a instalación, porque temos a obligación, desde fai moitos anos, de limpiarla, por suposto que sí. E vou dicir outra cousa, as canastas quitáronse porque estaban literalmente podres, con perigo para que os rapaces lle pudesen cair. Esa é a realidade. E recórdolle que se non se puderon comprar estas e moitas outras cousas, é porque cando eu cheguei no mes de maio non había un só euro, hasta que se aprobaron estes orzamentos, que lle recordo que vostede tampouco aprobou. E tanto que lle gusta o regulamento, he de decir que se lle gusta tanto que os rapaces estén libremente nese campo, neste regulamento, sabe que pon vostede? Ou o seu partido? Domingos e festivos pechados pola tarde. Iso é o que vostede quere, non que siga este regulamento, non. É o único que lle ofrezo aos pais, como se queren mañán ás 8 da mañán, estar aquí e negociar. Para min non é unha situación fácil, porque vivo en Cangas, vale? E non quero que os nenos estén sen xogar, pero que quero que seamos, que nos sentemos, que falemos, que non haya merda de can, vale, como hai nas pistas, que non haya pipas, porque ao final o que se encargaba de todo isto, sin responsabilidade algunha, era o Club Keniata. O cal, se está este campo así, é porque eles se encargaban de abrir e cerrar, porque neste concello éramos uns irresponsables. E seguímolo sendo. Eu, como concelleira, vou acatar os meus errores, por suposto que sí, pero o único que pedín foi sentarme cos pais, nada máis. Ben, turno para Xiana. Boa noite a todas e todos. A verdade é que non me quero repetir moito porque, bueno, penso que ao final todos vamos pola mesma liña. Pero, bueno, como comentaba o concelleiro do Partido Popular, o pasado mes de agosto expuso aquí nun pleno o conflito que había nas instalacións deportivas de Rodeira. A verdade é que, en primeiro lugar, como se aclararon outras persoas, gustaríame dicir que estas instalacións é certo que presentan unha anomalía nesa xestión, pero é unha anomalía que se leva toda a vida así. Consideramos, como ben dicía a concelleira Vitoria, que nunca houve problema e ao momento hai un problema, hai que dar unha resposta. Dende a primeira queixa recibida, como comentaba a concelleira de Deportes, o Goberno púsose en contacto con todas as partes implicadas para escoitar e para saber de primeira man que era o que estaba a pasar e poder chegar a un entendemento. Dado que non se conseguía solucionar este problema ligado a outra serie de cousas que foron pasando ali, leváronos a tomar a decisión non unilateral, como decía vostede, sino ben estudada, de asumir as nosas obrigas como concello e cumplir todas as normas que así. E normas que, como ben dicían os demais, está nun regulamento de uso e funcionamento das instalacións deportivas municipais de Cangas que vostede mesmo fixo.
Entón, este regulamento di textualmente que o Concello de Cangas pon a disposición de calqueira persoa ou entidade a posibilidade de acceder a ditas instalacións deportivas para actividades libres ou dirixidas, adestramentos deportivos, competicións ou calquera práctica deportiva e tamén sociocultural. Ademais, recalca tamén nese regulamento que os usuarios das instalacións teñen unhas obrigas que deben cumplir, como pode ser o procedemento de reserva dunha instalación, con preferencia e prioridade aos clubs. Regula tamén o horario, que comentaba a concelleira. Ademais, a Concelleira de Deportes transmitiu ao Departamento de Persoal que era completamente necesario e urxente cubrir e incluir esta instalación na limpeza e mantemento básico como o resto de instalacións municipais. Como sabedes, o Concello ten unha falta de persoal bastante importante, unha falta de actualización a nivel de persoal moi importante, pero aínda así, tanto pola parte de deportes como de persoal, vamos a garantir que o Concello o antes posible poida asumir todas esas funcións. A verdade é que a min non me queda moi claro cal é o argumentario ou que é o que realmente se está a pedir, porque se seguimos o voso regulamento, realmente esa instalación debería estar pechada nos horarios que a xente precisa. Entón non entendemos moito. E por outra banda, como tamén comentaba a concelleira, pide vostede unhas canastras que foron retiradas precisamente por un problema de seguridade. E o mellor, como tamén dicía, se querían canastras no Kenialta ou outro tipo de cousas, o mellor habería que facer propostas ao orzamento municipal e tamén aprobalo. Sería unha opción. Ata de agora nada máis. Grazas. Turno para o Partido Popular. Bueno, polo que estou mirando, creo que xa coñecen o regulamento. Hasta de agora non o coñecían ou utilizan o regulamento cando lles interesa. Recórdolle que, efectivamente, ese regulamento foi este concelleiro, cando o primeiro ano de entrar como concelleiro de Deportes, puso en marcha nesa e noutras instalacións. Gustaríame saber que o que fixo a actual concelleira de Deportes, ou vostede mismo, aunque leva menos tempo que ela, que fixo nestes ano e 3 meses ou 4 meses que leva como concelleira. O primeiro que fixo foi crear un conflicto nesa instalación que ata agora non había. O primeiro que fixo, o único que fixo foi iso, nesa instalación crear un conflicto. Nota moi nerviosa, señora Malvido, nota moi nerviosa e creo, señora doña Sagrario, nota moi nerviosa, gustaríame que se tranquilizase un pouco, se vai seguir como concelleira, espero que non siga os pasos doutra compañera súa. Simplemente decir que, creo que está empezando a facerse a mesma actitude que outros. Vamos a intentar non interrumpirnos, manter o silencio e vamos moi ben. Preocúpame. E logo podes intervir por alusións. Preocúpame os términos co que está falando a señora concelleira. Negociar, falar con unha persoa. Eu creo que aquí hai máis de unha persoa que está defendendo e aí abaixo hubo máis de unha persoa que estuvo defendendo e creo que se presentaron polo rexistro municipal casi 1.500 firmas apoiando a apertura de ditas instalacións. Non sea hipócrita e diga que isto non é só dunha persoa, porque parece que o está levando ao problema dunha sola persona cando é un problema dun barrio completo. Recórdelle que é un barrio que está crecendo moito e necesita espacios públicos, espacios para facer deporte, tanto rapaces pequenos, repítolle, como persoas máis jóvenes. Regulamento que está falando, xestión delegada. Eu non estou falando, botando a culpa ao clube do Keniata. Eu díxeno no propio argumentario. Creo que hasta agora estuvo facendo unha labor importante, que é cuidar instalacións. Menos mal, porque senón sabría como están, porque vostede durante estes ano e 3 ou 4 meses que leva no goberno, creo que non se preocupou de nada desas instalacións. E deixou o negociou, porque xa non sei se é delegar a xestión ou negociar a xestión, porque como non me gusta esa palabra de negociación, o que negociou foi que outros clubes xestionaran. O que chegou a facer é isto que mira aquí, un conflicto social nese barrio, que non tiña por qué. Señora, ya non me acordo, Xiana,
señora Xiana, recórdelle que este concelleiro, mentre gobernaba o Partido Popular, tivo 5 conserxes, teñen as plazas preparadas para facelas. Non tivemos problemas, non diga que non, se non sabe, igual non lle deu tempo mirar a relación de postos de traballo, pero ten 5 conserxes que pode cubrir, e creo que só está traballando con 2. As instalacións municipais como Gatañal, como Romarigo, como outras instalacións, como está o pabellón de Rodeira, están abertas cando se usan, están abertas cando necesitan as instalacións, tanto os clubes deportivos como as persoas que queren utilizar de forma particular esas instalacións, e vostede coñece. Non me pode decir que sexa un club o que negocia con alguén a xestión dun espacio deportivo, porque creo que estaría incumplindo unha normativa legal, de que sean os propios, porque gustaríame se esas instalacións, porque dubido, non o sei, é usted a responsable, se se están cobrando polo seu uso. Gustaríame saber quen é o que xestiona todo iso. Gustaríame saber quen xestiona todo iso. Se non pode ser usted incluso responsables de unha ilegalidade. Eu que presentei con esta moción é moi clara, que se abran e se regularicen as instalacións deportivas de Keniata, que se manteñan en perfecto estado de uso. É o único que estou pedindo, e nada máis. E vostedes os que teñen que chegar a acordos cos clubes que utilizan, que son, para mí, efectivamente, son os prioritarios que teñen que utilizar instalacións, pero nos momentos que eles non están utilizando, a instalacións ten que estar regulada por persoas, son vostedes que teñen que buscar o sistema máis adecuado. E se non están de acordo co regulamento que está aprobado por este Concello, non está aprobado ni por o Partido Popular, ni por o concelleiro de turno, está aprobado polo Concello de Cangas, o que teñe que facer, e tiveron tempo desde 2004, como di a señora Vitoria, teñen tempo de cambiálo, teñen tempo de modificar o que crean conveniente, pero non escudarse nun regulamento para o que interesa e para outras cousas non. Nada máis por agora. Abrimos agora o segundo turno de palabra, de 3 minutos cada un. Vamos a tratar de respetalo. Ben. Nos hubiéramos feito unha engádega de modificación do regulamento, porque estamos falando dun regulamento do ano 2004, na época en que Cangas tiña a Fundación Deporte, co cual a día de hoxe non se cobran tasas ou non se deberían cobrar, e o quero recalcar para que conste ben claro en acta, non se cobran tasas ou non se deberían cobrar porque non existe esa regulación de precio público nas instalacións deportivas deste Concello. E eu quero recalcar por se aparece algún recibí por algún lado. Ben, en todas, ademais. O deixo así para que conste en acta. Ben, evidentemente ese regulamento hai que modificalo, porque non coincide a actualidade con respecto a ese momento. Eso está clarísimo. Pero prefiro non pedilo, porque había que modificar tantos regulamentos que ainda non conseguimos modificar, que xa case máis vale, nos é máis fácil arreglar o conflito que poñernos a modificar unha norma. Eso é unha realidade. Segundo, que ten que existir nas instalacións deportivas normas de convivencia, como en calquer sitio, e que as hai nos parques infantís. Pero porque nos parques infantís teñamos normas de convivencia, porque nos parques infantís estén dedicados a nenos pequenos, hai civismo? Pois por desgracia non. Pensamos que íbamos a mellorar tras o COVID, pero non melloramos. Pero é que nos parques infantiles encontramos o mesmo que se encontraron nas pistas. Entón, eu sempre poño un exemplo. Porque alguén se salte unha autopista e vai a 200 km por hora, se pecha a autopista para que nadie vaya por ela? Non. Se terá que sancionar a quen incumple, nin máis nin menos, pero non deixarnos de uso a todos os demais. Entón, evidentemente, alguén ten que supervisar as pistas e velo. Tamén quero recalcalo, na época do meu mandato, este Concello ten facturas a nombre de limpeza e mantemento nas pistas do Keniata. Non vai a ser que alguén me intentara colar unha factura e non se fixo nunca, porque aquí recalcaron por diferentes concelleiros que non se fixo por parte do Concello. No meu mandato, sí. E casi podría dicir hasta o número do expediente. Entón, que quede claro, ao mellor non o mantemento que se necesita, e eu comparto, porque o orzamento que todos votaron en contra, pois non permitía facer certo determinado mantemento, ben? Pero sí que é certo que se gastaron cartos nos dous campos, no de tenis e no outro, cando se atenderon, ben? Evidentemente, o Concello ten que facer o mantemento das instalacións, pero dentro das súas posibilidades,
económicas. Hoxe xa o podría facer coa aprobación dos últimos orzamentos. Normas de convivencia? Sempre. Por desgracia, somos así. Os únicos que estamos predeterminados a extinguirnos somos os humanos. Sempre facemos exactamente o mesmo. Pagar tasas? Non é verdade, non se están pagando. Entonces, que alguén se o está dicindo, se está equivocando. E o civismo é unha cuestión de educación. Porque se non faltase civismo, logo teríamos que pechar todo. Entón, quero e prefiero, desde a alternativa, unhas instalacións que se gastan e que se rompen polo uso, que unhas instalacións pechadas para que os vexamos desde fora do bonitas que son. Co cual, a alternativa vai votar que sí a esta moción e se merece que negociedes con todas as partes e todas as partes facer uso desa instalación. Por qué? Porque tanto uns como a outros son veciños deste pobo, pagan os impostos, que son os que van aos orzamentos, e eses orzamentos son os que pagan a mantemento desas instalacións e a creación das mesmas, co cual todos teñen dereito a facer uso das mesmas. Seguinte turno de palabra. Sí. ¡Uah, qué bonito quedan as palabras! Bueno, esta concelleira tamén limpiou as pistas de tenis, tamén reparou o campo do Keniata. Home, sorpréndeme, Victoria, que ti digas que as instalacións teñen que ser libres, porque hasta onde sei, ti creo que foche concelleira esta legislatura pasada, non? Vale. Perdón, no, a partir do 21 de julio xa estábamos fora do 2021. Recórdoche. Estará permitido el acceso a particulares e a las instalaciones deportivas municipales del Concello de Cangas mediante un proceso de solicitud de reserva. Estamos falando de libre entrada. Vale. Non sei. Que deberá ser presentado o modelo de instancia a través da sede electrónica unha vez finalizado este proceso a través de ser valorada, ou sea, non poderíamos entrar o día seguinte, hai que valorala, el uso representado en todo momento por el protocolo establecido desde la Concejalía de Deportes do Concello de Cangas. Neste momento eras concelleira. As palabras por parte do Partido Popular e por parte da alternativa sona moi ben. Xa o dixen, Robert, non teño ningún problema mañán ás 8 da mañán estar aquí, chegar a unha negociación, abrir os campos canto antes, cun reglamento que os padres me apoyedes o club e apoyedes o Keniata porque iso é o que quero. E si, claro que estou alterada, señor Gestido, porque levo moitísimo tempo con moitísimos insultos que a miña familia non ten por que permitir. Perdóame. Vale, e con moita presión, esa é a verdade, e vivo no meu pobo, vale? Entonces, eu esta reunión cos pais pedinla con ese señor, vale? Díxenlle que viñera con que quixera, esa é a realidade, e só apareceu esa persoa e outra persoa, non apareceron máis pais, por agora nada máis. Sagri, paramos e facemos un receso, sí. Vamos a parar un momento, uns minutos e continuamos. Ben, xa estamos outra vez. Vamos a reanudar o pleno. Pecha o segundo turno o propoñente da moción. Ai, perdona, Siana, sí. Sí, nada, sigue Siana co turno.
remato rápido, xa non me vou a repetir máis, a verdade, pero, bueno, nos iso, cerraron as vistas, pero ante esta resposta veciñal, evidentemente entendemos que esta decisión non foi a mellor, como di a concelleira de Deportes, estamos abertos a falar, a nosa proposta é facer un novo regulamento exclusivamente para a instalación deportiva de Rodeira e contar con todas as vosas propostas e regulalo, como dicía Vitoria, actualizalo máis ben con todas as anomalías que ten. Bueno, por outra parte, decirlle ao señor Gestido que acabamos de aprobar en pleno un orzamento que leva un cadro de persoal onde se indican as persoas que traballadoras, tamén, como vos dicía, unha relación de postos de traballo onde tamén se aclara cantas persoas hai destinadas a deportes. Neste momento hai 2 persoas destinadas a deportes porque así se estabilizou. Houve un proceso de estabilización. Hai outras 2 persoas das que ti mencionabas que non están en deportes, están no auditorio, son servizos varios do auditorio. Non existen 5 persoas en deportes e non existen esas 5 prazas. Simplemente tamén dicir que espero que o Partido Popular, tan implicado coa veciñanza, esta vez si faga propostas e si intente aprobar un regulamento municipal, porque sempre facedes un pouco mesmo, non? Decides que hai que facer algo, cando se fai votades en contra, entón non ten nada sentido. Nada máis, grazas. Ben, pois agora sí, pecha o propoñente. Bueno, moi pouco vou decir, non vou a seguir insistindo na raíz do problema. Señora Xiana, decir, novo regulamento non, modificar, se hai algunha modificación que facer no regulamento, estamos dispostos a sentarnos e facer as propostas que creemos que son convintes, pero é modificar o reglamento, non facer un novo regulamento. O reglamento existe e creo que está para cumplirlo mentras non se modifique. Eu creo que moi pouco máis. Creo que a moción está clara. Gustaríame incluso añadir unha parte máis, pero creo que é importante, sobre todo, quedoume que tiña anotado aquí un desfibrilador que creo que é necesario nesas instalacións, unhas instalacións que tivo fai pouco varios episodios que non quero recordar, pero complicados, que creo que necesita ter un desfibrilador, e gustaríame incluílo nun dos puntos, no terceiro punto da moción que presentei. Nada máis. Hai un engadido, teríamos que votar a aceptación do engadido que propoñen e despois pasaríamos a votar o corpo da moción, co engadido ou non. Ben. De todas maneiras, é recomendable que se faga o engadido antes para que os demais o poidan votar. Non sei se queredes facer algunha intervención sobre este tema ou pasamos directamente a votar, sí? Ben, pois entonces vamos, como non queren intervir, aceptamos a proposta e votamos que se acepte este engadido, que se engada un desfibrilador para esta instalación. Ben. Ai, falta pili. Votamos igual. Vale. Favor, sí. Veña, votos en contra, abstencións e votos a favor, que son os que contan en este caso. Ben, queda aprobado entonces desta maneira queda aprobado o engadido que propón o Partido Popular. Pasaríamos agora a votar o corpo da moción. Eu penso que o tema foi exposto suficientemente por todos os concelleiros que interviron do Goberno e oposición. Eu, dende a alcaldía, quero manifestar que, en todo caso, nunca é vontade dun goberno molestar ni a ningún dos seus veciños ou veciñas, nin
nin coartar o uso das instalacións. Se toman as decisións a veces según contando os recursos que hai disponibles, que lamentablemente nunca son tantos como nos gustaría ter. De calquera maneira, como teño feito en outras ocasións, quero aproveitar para felicitarvos e felicitarnos a todos por ter o pleno cheo de xente, aínda que sexa para resolver conflitos, que é normal que nunha sociedade dispar e con multitude de opinións e opcións, pois teña discrepancias, pero que sexamos capaces de vir aquí, sentarnos. Agradezo que se respetou razonablemente, sempre mellorable, os turnos de palabras, non hubo interrupcións, e eu creo que iso é algo que fala moito e moi ben do pobo de Cangas. Entón, sin máis dilación, pasamos a votar este punto que penso que vai ser aprobado por unanimidade. De maneira que votos en contra, abstencións e votos a favor. Agora mesmo o pleno continúa con normalidade. Nos plenos o público non intervén. Por iso se fan puntualmente algúns recesos, como é o caso. Sí. Me temo que temos que facer un receso porque senón isto non hai maneira de seguilo. Sí, claro. É certo e entendo que iso sexa así. O que podemos facer é convocar unha asamblea na que todos veñades e entón xa podemos facer un debate aberto no que cada un interveña. Sí, podemos poñer un día. Que, a ver, hai que facer as cousas un pouco de outra maneira. Podemos logo facer unha convocatoria polas redes e vos enteraredes e sairá pola prensa. Podía ser incluso para a semana que ven. Xa Grisa dixo que non habería inconvinte. Eu o que quero dicir é que a normativa dos plenos é para que debatan os concelleiros, non é para abrir aquí debates público-corporación. Entendo que a veces non se entende, pero podemos facelo. De todas maneiras, as concelleras dixeron que se vayan a poñer os medios a disposición para abrilo canto antes. E canto antes teño entendido que ademais é cunha brevidade máxima. Pero brevidade máxima que significa? Estamos falando de unha semana ou dúas. Non é así? Non temos nada contra o club que ni ata aquí. Pero queremos o asuntamento nas horas na que me ocupan eles o fútbol a pé ou outra actividade que hai, vale? Nesas horas os rapazes poden xogar como se veixo saber o que sea. E de repente, porque se lle pon erva artificial, xa non se pode xogar. Entendemos a demanda. Eu o que sí que quero aproveitar é que cando se reabra, por favor, que todos todas cuidemos as instalacións para que duren o máximo posible. Creo que en eso estamos de acordo. Sí. Sí. Sí, efectivamente, pero con unha instalación pública municipal. Non, claro, ten que ser sempre co consentimento do Concello. Evidentemente, o Concello ten as súas chaves, claro. Chao.
Sí, hai que poñer un día. Ben, propoño, pareceche ben o xoves pola tarde, propoñer unha xuntanza. Mañana é sábado, o concello está pechado, claro. Veña, pero poñamos un día, estou de acordo en eso. En breves. Eu propoño o mércores, sí? Ben, queda convocado entonces para o mércores día 2, se vos parece, ás 8 da tarde. Me imagino que por cuestións laborais igual algunha xente lle irá mellor. Sí? No pleno do Concello, claro. Sí? Ben, pois agora... Ben, agora temos que volver á orde. Os que queirades quedar en silencio a escuitar os restos dos puntos do pleno, podedes quedar, e os que non, pois, que teñades boa tarde. Antes os inclines por aí que me quedou algo aquí. Nada, Aproveito o receso, xa o baño. Espera. A ver, esperamos a que se faga un pouco de silencio e comezamos. Non me daba de conta, claro, que había isto, non? É que a pousei e mollei aquí todo. Alfonso, vamos a reanudar xa, así? Perdón. Reanudamos agora si o pleno, vamos a manter o silencio. Nada, o seguinte punto, volvemos á orde preestablecida. O punto terceiro da orde do día é a toma e coñecemento da renuncia de Iria Malvido Pazó. Leo o primeiro e o segundo punto para abreviar. Toma coñecemento para a súa efectividade, o pleno toma coñecemento para a súa efectividade da renuncia formulada por Iria Malvido Pazó da súa condición de concelleira do Concello de Cangas e de todos os demais cargos que exerce derivados desta condición. E segundo, se comunica ao pleno o presente acordo xunto coa documentación presentada á Xunta Electoral Central para que expida a credencial acreditativa da condición de electo a favor do candidato seguinte na lista, que segundo os datos que obran no Concello é Eugenio González Fernández, que ocupa o posto cuarto na lista electoral do Grupo Municipal Socialista de Cangas nas eleccións locais de maio de 2023. Dito isto, pasaríamos ao punto 4 da orde do día, que é o expediente relativo aos festivos locais. Basicamente, a proposta que se trae é a proposta habitual do Venres das Dores e o Luns do Cristo. Paso a abrir turno de palabras e algún dos concelleiros quere intervir. Queredes intervir, comentar algo? Se non hai turnos de palabra, entonces pasamos a... Queredes intervir? Sí, perdón. Moi boas tardes a todos. Desde a nosa formación, pois vimos desde xa fai moitos anos, pois votando a favor destes 2 días. E aquí hubo varias veces que se quixeron quitar,
eu non estou de acordo en ese sentido, pero hubo varias veces que se quixeron quitar estes días por poñer outros. En este caso, nós sempre decimos o mesmo, son o Día dos Dolores un venres e o Día do Cristo un luns, os cales fan un pequeno fin de semana largo. Entonces creo que por cambiar, pois nós polo menos non o miramos asequible. En todo caso, creo que é algo factible para que a xente que traballa teña 3 días de descanso. Creo que son 3 días tanto por unha parte como a outra, sea máis ou menos religioso, os religiosos os 2 días, quero decir, non estou pedindo que sean por solo religioso, cada un pode ter a maneira de pensar, pero nós desde aquí o que sí queremos é que, como cuadra en venres e luns, pois seguir con estes días, porque se fai un mini ponte, non? En todo caso, para a xente da pé e para os traballadores, pois é moito mellor un fin de semana con un día, sea venres ou luns, que un miércoles ou un xoves que parten un pouco a semana. Nada máis. Efectivamente, compartimos o criterio, por eso traemos a proposta. Se vos parece ben e non hai máis intervencións, pasamos a votación. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado, por tanto, por unanimidade. O seguinte punto da orde do día é a aprobación da conta xeral do Concello de Cangas correspondente ao exercicio económico do ano 2023. Ten a palabra a concelleira de Facenda, Xia Naval. Bueno, boa noite agora xa. Traemos a conta xeral que un pouco por explicar que é realmente. A conta xeral é o mecanismo que pon de manifesto a xestión realizada nos aspectos económicos, financiero-patrimoniais e no orzamento do exercicio sempre do ano anterior, neste caso 2023. É, polo tanto, instrumento que permite tanto a corporación como tamén aos cidadáns coñecer as actuacións que se realizaron durante o exercicio orzamentario, permitindo controlar o uso e o destino de todos os fondos públicos. Esta conta xeral estivo en exposición pública durante un mes para que a cidadanía pudera facer alegacións. Como non houbo, aquí estamos para aprobarla definitivamente. Nada máis, grazas. Ben, entonces damos paso aos turnos de palabra. Se queredes intervir. Simplemente comentar para nós a conta xeral simplemente un documento contable do gasto realizado no exercicio anterior, para o cal evidentemente non temos nada que decir. Podríamos decir se estamos de acordo ou non como se gastaron os cartos, pero non no propio documento, que xa digo que para nós é un documento contable, co cal non temos moito máis que engadir. O Partido Socialista intervén? Quere tomar palabra a concelleira? Non é a proposta, e logo rematan eles. Pois turno para o Partido Popular. Boas noites a todas e a todos. Bueno, empezando por o final decirle a señora Portas que non é só un documento contable, é algo máis. É o reflexo de como realizou a política e a xestión, citou a señora Val, a xestión económica, financiera, patrimonial e orzamentaria. É a imaxe do que realmente se fixo no Concello de Cangas en materia económica e patrimonial e de orzamento no ano 2023. E, desgraciadamente, nós podemos decir cada un o que queiramos, pero hai un documento que é o informe de control interno elaborado pola intervención municipal, donde pon de manifesto que non é que sea mellorable, é que hai deficiencias graves. E non é que sean deficiencias graves extraordinarias do ano... Perdón, fun eu. Non pasa nada. É que se veñen arrastrando e veñense reiterando. Empecemos. Hai 271 reparos suspensivos. Falamos dos reparos suspensivos porque nos parece moi grave que o 70% do gasto corrente do Concello de Cangas se estega facendo de forma irregular.
e un ano ven e outro vai, e de forma continua. En vez de buscar mellorar esta situación, vamos a peor. Cada conta xeral empeora a anterior neste senso. Estamos falando que o 45% do total gastado do Concello de Cangas en personal, en créditos, está reparado, se fixo de forma irregular. Voume a remitir exclusivamente o informe. Falamos de que os reparos suspensivos son pola omisión de requisitos e trámites esenciais nos expedientes, que poderán dar lugar á nulidade dos actos. Leva insistindo a intervención municipal dende o ano 2017 que é necesario a aprobación dun regulamento de control interno. Insistindo todos os anos. Nin está, nin se lle espera. Non hubo nin a máis mínima proposta, xa non que se aprobara, pero nin unha sola proposta, nin intención de facelo. Entremos no meollo da cuestión das irregularidades que se cometen no gasto do Concello de Cangas, que é a contratación. É dicir, nestes momentos en contratación hai reparos porque hai moitas materias de contratacións que deberían ser obxecto de contrato sin que exista, nin que se siga o procedimento. Entre eles, o alquiler de vehículos ou ter alquilada unha grúa que non se lle dei uso e pagar 4.000 euros ao mes por o alquiler desa grúa no ano 2023 e non se lle dei uso ningún. A contratación de expedientes que non teñen contrato de ningún tipo. Antes estábamos protestando nos anos anteriores, reclamando que se subsanara a situación da piscina municipal. Despois de 5 anos, a día de hoxe, non se fixo absolutamente nada por subsanar unha deficiencia e unha casi ilegalidade do sistema de contratación, do sistema en que está prestando o servicio da piscina municipal. Pero a maiores agora topámonos cun segundo contrato vencido que non se renova e que se sigue dando, que é a limpeza do mercado municipal. Imos a peor. Imos a peor nese senso. Xa non é só a piscina, é o mercado municipal. Se está limpando sin ter un contrato en vigor. Que sucede se hai calquera anomalía? Quen vai responder ante eses feitos? Lóxicamente vamos a responder nós, pero económicamente as arcas do pobo. Os contratos menores. Voume a centrar exclusivamente no texto que fala de contratos menores. Ausencia total de procedimento. Chegan facturas ao Concello que documentan gastos que non foron obxecto nin siquiera de proposta nin retención de crédito. Descoñecemento dos límites de contratación menor, tanto por tempo como por cuantía. Se encadenan prestacións a largo de sucesivos exercicios ou incluso do mesmo exercicio cos mesmos ou similares obxectos contractuais. Omisión dos trámites preceptivos do procedimento, caso de realización de obras, en especiales de mantenimento, sen o preceptivo proxecto e informes respecto de innecesariedade. Reiteración de contratos menores cun mismo obxecto ao largo de varios exercicios. Se dá tamén, no caso de que unha vez experiada a vixencia ao contrato, contratar mediante contrato menor ese mismo acto contractual. Recurso a contratación menor de servicios para a realización de tareas propias do personal en réxime funcionarial ou laboral, como xa criticamos no seu día, que están privatizando todo tipo de servicios cando teñen traballadores para eses servicios e traballadores cobrando unha nómina. O último gran bloque que cada vez vai a máis e ten máis problemas e máis reparos, as subvencións. Pese a carecer dun plan estratégico de subvencións que saben que tiñan que ter aprobado, o Concello tramita subvencións en régimen de concesión directa. É dicir, creo que podería estar lendo documentos e documentos e non dando opinión partidista no que se demostra que esta conta ten unhas deficiencias graves e que se gastou o Concello os cartos de forma irregular. Nada máis por agora. Abrimos o segundo turno de palabra deste punto. Lembro unha vez máis que son 3 minutos que vamos a respetar. Comeza Victoria. Non estamos, é unha proposta, facemos facemos o turno convencional, tens que comezar ti, porque é o segundo turno xa. Claro, eu entendo que debería empezalo rematalo a propoñente, me falta o no medio. Eso nas mocións. Bueno, vale, pois xa cambiou o ron e eu non me enterei, correcto. Me dá exactamente igual. O informe está aí para ver, certamente, pero
volver a repetir o mesmo, eu sabía xa que o señor concelleiro Pío Millán iba a entrar en el miollo del asunto, por eso decidín non meternos. O reiteramos, eu, al menos por parte de Alternativa, do que nos alegramos é de que veña este pleno por fin a conta xeral, de que se poida presentar en tempo e en plazo, e que eso supón que o Concello, se presenta a conta xeral antes do 15 de outubro de cada ano ou do exercicio anterior, pois podrá optar a unhas subvencións das cuales é un requisito obligatorio que non pode optar se non ten a conta xeral presentada, como o do embelecemento do litoral, que estes días saiu a resolución donde os concellos limítrofes levaron hasta subvencións de 80.000 euros e Cangas non a puido pedir porque o ano pasado non a presentou en tempo e en plazo. Entón, o que pon o informe o sabemos ler todos e evidentemente comparto a preocupación do informe, pero si ben é certo que al menos me alegro dos tempos e dos plazos, teño coñecemento que aprobada a conta xeral ou non aprobada se vai mandar ao Tribunal de Contas porque non lle importa o Tribunal de Contas o noso voto, e aprobada ou non aprobada, con estar presentada no Tribunal de Contas en tempo e en plazo, o Concello vai poder optar a esas subvencións, co cual, desde a Alternativa neste caso, se vai abster, porque o reiteramos, o documento que se nos presente é un documento contable, pero o fondo dese documento ten cousas que certamente nós non compartimos por un motivos por outros, en base tamén ao propio informe que se realiza desde a intervención que acaba de ler o concelleiro do Partido Popular, que non vale a pena volver a nomear, pero, bueno, como tamén nos gusta que al menos a conta xeral veña en tempo e en plazo e o Concello teña opción de seguir tendo ingresos mediante subvencións, pois a Alternativa se vai abster, deixando claro, e que así conste en acta, que non afecta en absoluto o noso voto para que a conta sexa presentada en tempo e en prazo, non supón nada ni para as arcas municipais, nin absolutamente para ningún tipo de documentación interna. Non vai ser que despois digan que non hai cartos por culpa de Victoria Portas, entón xa prefiro casi deixalo claro e que conste en acta. Nada, por parte do Grupo Socialista imos a votar a favor. Eu, a verdade, non me quería repetir. Levamos moitos plenos de orzamento, pleno de liquidación, conta xeral 2022, pero sí que hai unha serie de cousas que me gustaría aclarar, non? Para empezar, a concelleira Victoria Portas era anterior alcaldesa, se non recordo mal, ata metade de ano, vostede era a que estaba xestionando estas contas. Entón, non concorda coas contas, pero son as súas contas, porque nós, cando chegamos ao Concello, moitas contas tampouco nos deu para facer, co que había. E despois, por outra banda, evidentemente, sí, hai reparos de intervención, hai procedementos que non se fixeron, evidentemente, pero que volvo a recordar, había un orzamento 2020, ano da COVID. A quen se lle ocurre pagar o mesmo agora que hai 4 anos? A ningunha persoa, que é absurdo. Sobre todo, o que me parece máis absurdo é que estades reclamando unha serie de cousas que se solucionaban coa aprobación dun orzamento e non quixeron facelo. Entón, realmente, non ten moito sentido. E, bueno, co tema de contratación, a verdade é que estaría ben poder facer contratos maiores, estaría moi ben poder dar o mellor servizo para a piscina municipal, pero a realidade é que aínda esta semana tivose que facer un pago a Promalar de 360.000 euros. O mellor, se non se tivera que pagar iso, poderíamos ter hoxe un contrato para, como dicías, a piscina ou outra serie de cousas. Realmente nada máis, estamos un pouco fartos de escoitar absolutamente o mesmo en todas as cousas que teñen que ver co tema económico. Grazas. Ben, remata o turno Partido Popular. Ben, o que estamos nos fartos despois da intervención da señora Val de que ou por cuestión partidista ou por descoñecemento acaba de trasladar incoherencias totales. Unha falta de coñecemento en materia económica total. Que ten que ver a aprobación dun orzamento con levar o control das contratacións no Concello de Cangas? Que me está dicindo que
que por non ter orzamento antes non lle pagaban a empresa a limpieza do mercado ou a piscina e ora vanlle pagar. E a situación é tal. O problema é un problema administrativo, de xestión, non de ter máis ou menos cartos, é de xestión, de capacidade. Pero claro, iso a vostedes non lle entra na cabeza. Vostedes que caen os cartos do CEO e gastalos como se fora unha empresa privada. E aquí hai algo que se chama procedimento administrativo, que hai que respetalo. Por moito que lles pese, teñen que respetalo. Non queren coñecelo, pero é a realidade, é o que di o informe de intervención. Hai moitas cuestións que non teñen nada que ver co orzamento do que criticamos. É dicir, que ten que ver co orzamento a elaboración dun regulamento de control interno de entidade? Absolutamente nada. É un documento administrativo que teñen que traerlo aquí, expoñelo e preparalo. Que ten que ver co orzamento un calendario real de aprobación da RPT? Que falou vostede de RPT, non existe RPT no Concello de Cangas. Non existe, existe catálogo de postos de traballo, pero non existe relación de postos de traballo no Concello de Cangas. Non ten nada que ver co orzamento. Que ten que ver a redefinición dos procesos establecidos en materia de contratación administrativa como a elaboración dunha planificación realista dos contratos ou a potenciación da unidade tramitadora das contratacións ou a gestión e control das subvencións. Que ten que ver co orzamento? Absolutamente nada. Absolutamente nada. É unha labor administrativa. Que despois se gasten os cartos haxa máis ou menos, ben, pero que é labor administrativa. Queren reunir diso, queren gastarse en control, como están demostrando aquí. Sigan vostedes igual. Non sabe do que fala, e digo así, e non o tome como unha ofensa. Despois de dicir o que dixo anteriormente, non sabe do que fala. Unha cuestión é a cuestión do gasto que teña máis das partidas de crédito e outra cousa como organiza. Aconsello unha cousa. Léase vostede as bases de execución de calquera orzamento que aprobou o Concello de Cangas, calquera. E aí vaise dar de conta das meteduras de pata que fixo nesta intervención. Ben, rematamos xa entonces as intervencións deste punto da aprobación da conta xeral, que é máis trascendente do que a priori poida parecer, ainda que ten efectivamente unha parte importante de tramitación, posto que é un documento imprescindible para o normal funcionamento do Concello. Si ben é certo que quixera facer unha aclaración para os non iniciados, como podo ser eu mesma, en temas contables e aceptando que, desde logo, nos métodos e na aplicación da normativa sempre se pode mellorar, e é moi mellorable, e non só esta corporación. O galla que todo fora maravilloso e nós fóramos os únicos que non cumplen todos os procedimentos, pero sí que me dá a sensación de que hai un pouco gana de crear confusión. Efectivamente, decía o señor Pío que nos enfrentamos a gran cantidade de reparos, pero é que é imposible non ter unha gran cantidade de reparos cando estábamos traballando con un orzamento efectivamente do ano 2020. E, por outra parte, políticamente, se vos estuverades aquí faríades exactamente o mesmo ou calquera que se topara, porque ao final non te topas tesas mans atadas, porque a ti o que ao final o que te importa é darlle o servizo aos veciños, porque aos veciños lle importa un pemento porque funciona ou non a piscina, o que quere que funcione, ou lle importa un rábano porque está uno penchado o campo de Quenieta porque quere que este aberto, e así sucesivamente con todos e cada un dos servizos. Dalle igual quen paga o ADE que o fai o Concello ou quen se fai cargo do SAF, o que quere é que as cousas estean funcionando, e a veces un se ve nun calexón sin saída, e por iso hai reparos que hai que levantar, con gusto ou sin el, porque estas cousas efectivamente son técnicamente moi complexas e a xente de a pé, a maioría, non a vamos a entender, pero si sabemos e podemos ver cando funcionan as cousas ou non. E esa é a desgracia deste Concello e de outros. Ben, sí, pero logo podo terminar eu igual, que non podemos estar entrando por alusións eternamente, claro. Pecharon... Home, é que... Moi sincero. Eu entendo que é mellorable, pero o que non entendo é que vai a peor. E isto foi a peor en comparación ao ano 2022. E poño o exemplo. Antes tiñamos solo de forma irregular a piscina, agora temos a piscina e a limpeza do mercado. Dentro, o ano que ven, que vamos a ter outro servicio máis rematado o contrato e prorrogado de forma irregular e ilegal.
Vamos a chegar a unha situación que iso ten uns costes moi superior. E di vostede que non lle preocupa aos veciños. Ao final preocúpalle, porque isto son cartos. E ao final eses cartos salen dos bolsillos de todas as veciñas e veciños. Se vostede non lle dá importancia a iso, lóxicamente quedo bastante preocupado que seas a alcaldesa deste concello. Pero eu creo que é moi relevante, porque isto ao final tradúcese todo en cartos. E os cartos salen de onde salen, dos impostos que se lle cobran as veciños e os veciños. E debemos ser moito máis serios con iso. Se vostede non lle parece importante, pois, de verdade que me preocupa. Non solo non me parece importante, e é certo que usted pode topar un exemplo dun contrato que se este xestionando de maneira non óptima, digamos, de alguna maneira, senón que hai moitísimos outros que si se regularizaron. Claro, cada un fala da feira según lle vai nela ou o que lle convén. E o que pasa que, ademais, é que nun contexto de inflación é raro topar unha cousa que non custe máis, con ganas ou sin ela tamén. E casi sería, vos fago que me poñades un exemplo, 1, 2, 3, respondo outra vez, como decían na televisión, porque é prácticamente imposible, para a desgracia de todos, é unha cousa que me preocupa soberanamente, calquera que me coñece o sabe que rateo hasta o último duro e me parece mal que se malgaste calquera cousa, e se pode reutilizar, se reutiliza, que en ese sentido son unha persoa bastante medida, porque claro, eu son a que ven aquí e atende a todo o mundo, eu quero tal, eu quero cual, eu quero outro, eu quero de máis alá, e non hai cartos. Entonces, o lóxico, efectivamente, é xestionalos o máis adecuadamente posible, porque o que quere satisfacer ao maior número de veciños e veciñas. E estou segura, Pío, que se estuveras aquí, terías a mesma inquedanza que teño eu ou calquera dos que estamos agora en este pleno, porque é duro decirlle que non a xente, porque todas as necesidades son lexítimas, pero logo, lamentablemente, os recursos son os que son. E claro, que si hai unha maneira óptima, sempre vamos a ir cara a ela. A veces é simplemente que non é posible en algún momento por unha cuestión técnica X a que sexa, pero todas e cada unha delas son justificables e explicables. Bueno, remato, porque senón estamos aquí en debate Pío máis eu. Ben, vamos a dar paso á votación deste punto, que non pensei que fora a dar para tanto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pois non se aproba a conta xeral. Podo preguntarlle ao señor interventor a implicación de que non se aprobe a conta xeral? E que nos explique. Non, porque, claro, os nosos actos, as nosas votacións teñen consecuencias, e está ben, xa que estamos en plan tan pedagóxico que se saiban as consecuencias das cousas. Non é unha ameaza, Dios me librara. Bueno, pero está ben que se saiba, entonces. Vale, non podemos intervir o público, por favor. Nada, que gustaríame que o señor interventor, porque mellor, claro, pode causar inquietude na xente, que estamos dicindo que é algo importante que se aprobe e de repente non se aproba. A ver, o feito de aprobar a conta xeral, o que fai é, digamos, fixar a imaxe da actuación económico-financiera do Concello nun exercicio determinado. A non aprobación o que implica é que, digamos, que queda aberta esa situación, non queda pechada. A efectos de rendición de contas, pois o Tribunal de Contas hai uns cuantos anos non exixe que se xa aprobada, simplemente con que se presenta a pleno a dá por válida. Tamén é certo que se se vota en contra dun documento técnico deberían darse argumentos técnicos, os argumentos políticos pois son política. Cando os técnicos usan argumentos políticos, que fan? Non entramos en debates xa. Non, si ti estás para alusións todo o día hoxe. Centreime nun informe técnico exclusivamente, a miña intervención, nada máis. Efectivamente. Aclarados todos os puntos, continuamos coa orde do día. O seguinte punto da orde do día é a retribución e indemnizacións a cargos públicos. Neste punto
se trae a proposta de modificar o réxime de dedicación exclusiva establecido para a Consellería Delegada de Obras, Servizos e Mobilidade, establecendo un réxime de dedicación parcial da concelleira ou concelleiro do 80% da xornada. Dou paso xa ao primeiro turno de palabra e facemos a ronda como normalmente comeza Victoria. Sí, boa noite. Nada, Esquerda Unida. Sí, pero quero que sí que vamos a aprobar a proposta. Non quisiste, non? Bueno, como é a miña retribución, pois, bueno, sí que é certo que me gustaría dar unha breve explicación de por que eu pido o 80%. Creo que, bueno, a este grupo de goberno gustalle, ou a todo o goberno neste caso, gustalle a transparencia e a claridade. Bueno, como todos sabedes, eu pedín unha excedencia na fábrica de conservas Paganini, no despacho onde traballo. Bueno, a miña implicación creo que neste concello non fai falta que sea remunerada. Estuve un ano como concelleira, estuve en media liberación. Bueno, as compañeiras que sí que traballaron comigo poden corroborar que o meu horario non implica no meu soldo, vale? Sí que é certo que se eu pido unha reducción do 80% é porque me gustaría seguir, bueno, un par de horas no traballo que sigo de tarde, non? Esa é a realidade, por iso traio esta reducción. Bueno, simplemente gustame poñer as cartas sobre a mesa e dicir que a miña implicación neste goberno sigue sendo a mesma, non depende de se vou a cobrar máis ou menos, iso a min é o de menos, simplemente que bueno, é por unha cuestión de lealtade hacia min, hacia as persoas que sempre me apoyaron neste caso, e bueno, simplemente é por iso, polo de agora nada máis. Ben, vamos a ver, se algo podemos presumir neste grupo municipal, levamos aquí xa as persoas algúns moitos anos, que mantemos a palabra dada, que os decimos blanco, mañán é blanco e pasado blanco. Decir o mesmo sobre un tema, sexa no lugar que sexa, e pase o tempo que pase. Nós non cambiamos de opinión segundo a conveniencia como fan outros. Nos vimos dos meses de xuño, xullo e agosto do ano anterior, manifestamos a nosa postura que as dedicacións cos seus respectivos soldos no goberno de Cangas batían o récord nunca alcanzado neste concello. 4 dedicacións exclusivas, 3 do grupo municipal do BNG, a mitad dos seus membros teñen dedicación exclusiva, e unha dedicación parcial do 50% dos seus concelleiros de forma exclusiva no concello. É unha dedicación parcial. O que se pide hoxe, e o que pide a señora concelleira, teño entendido que a proposta dela, da señora Martínez, é a aprobación que apoyemos, que sigamos apoiando este sistema de retribucións, no fondo. Darlle o visto bo, que apoyemos o que serviu de pegamento fai ano e pico para manter a unidade ou a suposta unidade deste goberno en minoría, que non sexamos o que apoyemos este sistema. Tendo en conta que prácticamente estiveron 3 meses para poñerse de acordo o ano pasado. E agora ven que solicita nunha área que teña unha dedicación exclusiva, unha dedicación do 80%. Propoñe que o Concello se adapte ás necesidades da concelleira ou ás preferencias da concelleira. A concelleira trasládanos que por lealdade quere seguir facendo unhas horas, entonces o Concello tense que adaptar en base a eso. En vez de manter o 100% da dedicación exclusiva na Concellería da área de obras e servicios, pido 80% porque ela cree convinte traballar noutro sitio.
É dicir, os intereses personais totalmente legítimos seus teñense que antepor aos intereses xerais do Concello. Quere trasladar que a súa implicación é total, en cambio, vai ter outra actividade. Vai ter outra actividade. É dicir, cando a dedicación, que cada un é moi libre de facelo como queira, non lle foi suficiente a anterior concelleira para facer moitas das cousas que quería facer, ou iso foi o que trasladou ela. Insisto, queren que o Concello se adapte ás necesidades e preferencias súas, cando debería ser ao revés. Nós, cando eleximos e decidimos presentarnos a unhas listas e salimos elexidos e tomamos posesión, lóxicamente estamos facendo un sacrificio en pro do interés xeral. Non vamos a pedir que se adapten as nosas necesidades aos intereses do Concello. Será ao revés. Nos adaptaremos aos intereses do Concello. É de verdade, é incongruente solicitar nestes momentos. Isto é incongruente. E, sobre todo, con unha concellería en unha área coa carga de traballo que ten. Volvemos a insistir. Aquí repártense por nome e apellidos. Na práctica, repártense as dedicacións por nome e apellidos, non por áreas, que a lei dice que é por áreas, delegación de tal área e tal área. Pero non, aquí, porque fulanito, citranito e citranito. Esta é a realidade. E a maiores teñen que ser a carta, é dicir, o menú, eu quero isto, eu quero isto, eu quero isto. Como dixemos xa fai un ano, con nós non conten para estes cambalaches. Isto é un puñetero cambalache, e sigue sendo. E vostedes mismos sigan con esa actitude. Ben, abrimos o segundo turno de palabra, que, repito, son 3 minutos. Non sei se Victoria quere intervir. Sí. Bueno, quero deixar claro, principalmente polo que comentaba e o que sucedeu no punto 1 da orden do día, e recalcar que isto non é unha cuestión de Sagrario Martínez, é unha cuestión dunha concellería. E eu quero deixalo enormemente claro. Ben, aquí se está falando de cambiar unha xornada nunha concellería, que é como marca a lei. Ben, eso por un lado. En segundo lugar, a Alternativa sigue pensando, diga o que diga a posteriori, sigue pensando que a área de obras e servicios é unha área que require dedicación exclusiva. A require de todas, porque aínda con dedicación exclusiva non chegamos, sin ela é complexo. No ano 2019, propuxemos que a dúas compañeiras, unha delas, a mesma persoa que hoxe pide o 80%, cobraran o 60%, porque certamente o horario que se facía non era dun 50%. E o fixemos porque as competencias e as responsabilidades que tiñan as súas áreas, unha delas, a de servicios públicos, exactamente igual que agora, era a dedicación, non o salario que se percibe, é o tempo que se adica. Un 60% se pedía naquel momento. Naquel momento, o voto en contra do Partido Popular e a abstención do BNG non o fixo posible. E non o fixo posible e iso non supuxo 3 meses de non cobrar ningún da corporación, seguindo apoiando a versión de que, como mínimo, esas liberacións deberían ter un 60%. Hoxe, a mesma concelleira pide que dunha xornada completa se baixe para un 80%. Nin a un 60, nin a un 50, que foi o que se aprobou realmente fai 4 anos. Reiteramos, as liberacións son por áreas, non por persoas. Nós o temos claro, nós o defendemos. Eu defendín o 60% da súa xornada fai 4 anos. Sigo pensando exactamente o mesmo, a xente que traballa ten dereito a cobrar, pero aquí estamos falando de áreas, non de persoas. Traemos ao final do pleno unha dación de conta, onde se dice que a concelleira xa tomou posesión da área. Con nós non se negociou, nin se nos intentou convencer. É dicir, nos atopamos con ese decreto aí, co cual son feitos consumados. Eu o quero deixar claro. Pero hoxe nos traen esta proposta e nos piden que o aproben. Como temos tempo, e o concelleiro novo que ten que tomar posesión do cargo aínda non o fixo, nos queremos aclaralo. Nos teñen que convencer, non vencer. Nos teñen que convencer, non impoñer. Nos teñen que explicar. E o reiteramos.
e seguiremos reiterando, consideramos, e en serio, porque se poden mover as fichas de outra forma, que a Consellería de Obras e Servicios, e pensando no pobo do Cangas e a actividade que ten, necesita dedicación exclusiva. E a concelleira que fai 4 pasaron anos, os 3 sí, minutos. e a concelleira que fai 4 anos tivo que asumir esa área, ademais de turismo e ademais de cultura, se lle dixo que lle chegaba perfectamente con un 50%, e non fun eu. Esa proposta se truxo a pleno. Entón, que se nos convenza. Hola, boa noite. Queres intervir? Hola, boa noite a todos e a todas. Por aclarar algunhas cuestións sobre a postura do BNG neste asunto. Non estamos congruentes, igual que o Partido Popular, recoñezo nese caso o que dixo o concelleiro Pío, e defendemos que hai determinadas responsabilidades que necesitan de dedicacións exclusivas. Vale? Non dun salario concreto, que podemos discutir e debatir aquí sobre cal sería o salario adecuado. Esa é outra cuestión diferente. Pero sí dunha dedicación exclusiva. Agora ben, esta persona que, como ben dixo a concelleira de Alternativa, xa noutro punto se dá conta de que xa ten as delegacións da área de obras e servicios, leva, de feito, desde que se fixo esa delegación, encargándose con dedicación exclusiva desas áreas sin cobrar un céntimo. Sin cobrar un céntimo. Quero dicir, o que non se pode facer é poñer en dúbida a dedicación que esta persona en concreto lle adica ao Concello e ao traballo desa área. Outra cousa é que apoyemos esta proposta que ela mesma fai de ter o 80%, sabendo perfectamente que o tempo que lle vai dedicar no Concello é exactamente o mesmo que se tivera o 100%. Exactamente o mesmo tempo. E se nos atemos ao horario municipal, simplemente de 8:30 a 3 da tarde, cando ao final todos nun lado e no outro sabemos que os concelleiros e concelleiras do goberno e tamén na oposición en moitos casos non estamos únicamente de 8:30 a 3, estamos tamén moitas tardes que en teoría tampouco entrarían nesa xornada completa. Vale? Entonces, non necesita, desde o noso punto de vista, ter ese 100% para dedicarlle realmente ese 100% do horario. Vale? Gracias. Ben, volvo a reiterar. Nós non estamos de acordo cos sistemas de dedicacións que se firmou nese día, cos sistemas acordados no ano 2023. Só se tiño en conta os intereses dos 3 grupos que formaron o goberno. Non se tivo en conta as áreas que iban a recibir esas dedicacións, nin a carga de traballo das mesmas. Por exemplo, un botón. E seguimos no mesmo. É dicir, nós para nada vamos a xuzgar a dedicación que ten ou deixa de ter. Somos maiorciños todos, creo que somos persoas responsables e cada un dedicará o tempo que poida con interés. Pero, lóxicamente, hai cuestións que non se poden admitir. É dicir, aquí estamos todos para ver polo interés xeral. E aquí, os intereses particulares, que non deixan de ser intereses legítimos, pero sí particulares, queren condicionar unha situación. E isto non é normal. Volvo a repetir, as dedicacións son por áreas, non son por nome e apellidos. Rematamos os 2 turnos de palabra e pasamos a votar o punto. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Ben, non queda aprobada a proposta en este caso. Pasamos ao punto número 7 da orde do día de hoxe, que é a renovación de abastecemento e saneamento na Avenida do Espírito Santo. Pasa a expoñer a concelleira de Obras e Servizos Agraria.
Hola, boa tarde a todos e a todas. Traemos hoxe a este pleno a proposta de renovación e abastecemento de saneamento na Avenida Espírito Santo, que, sería fase 2 e fase 3, pero que se unificou en fase 2 por un valor de 518.557,75 euros, solicitando a UTE Gestión Cangas a execución inmediata das obras para unha vez aprobado instemos a UTE a realización das mesmas debido ao mal estado en que se atopa tanto a rúa como as canalizacións. Podemos decir moitas cousas, pero a única verdade é que por fin damos cumprimento a unha obra moi necesaria e que, por desgracia, o barrio do Espírito Santo leva soportando dende hai anos. Abandono e promesas alongadas no tempo. Pero, os insisto, os temos a oportunidade como corporación de correxir e impulsar dando un pulo a este proxecto. Un proxecto que é a continuidade da primeira fase. Non nos esquezamos que o abastecemento e o saneamento son fundamentais neste século XXI. De todos e todas son coñecidos os problemas que os residentes deste barrio tiveron que soportar, ademais de graves perigos de seguridade, xa que a rúa en varios tramos fundiuse literalmente e os diferentes parches acometidos neste tempo non deron resposta ás necesidades reais que xa que incluso deronse circunstancias de temor por graves accidentes, xa que é un barrio residencial maiormente de maiores, nenos e nenas. Como ben sabemos todos, a Avenida do Espírito Santo é unha arteria fundamental de conexión coa praia da Rodeira, parte alta de Coiro, co Colexio da Rúa, circunvalación e corredor. Apelo a esta corporación para que xuntos demostremos que o interese xeral e o benestar dos cangueses é o máis importante. Agora, os residentes no Espírito Santo e alrededores miran cara a nós. É urxente e sen dilacións conseguir o sí desta corporación para que de forma urxente a UTE Gestión Cangas escomece as obras de abastecemento e saneamento. Por iso, primeiro, aprobar o proxecto de renovación e abastecemento e saneamento da Avenida Espírito Santo, fase 2, elaborada por Esimpro, cun orzamento de execución material incluindo o 13% de gastos xerais, o 6% de beneficio industrial e o 21% de IBE por un valor de 18.557,75 euros. E, segundo, solicitar a UTE Gestión Cangas a execución inmediata das obras. Polo de agora, nada máis. Abrimos agora o primeiro turno de palabra, 5 minutos. Sí, Vitoria, porque Aurora non vai intervir. Vale. Bueno, decir de primeira man que a Alternativa vai aprobar a renovación deste proxecto, pero sí que quere facer constar varias cousas para que consten en acta e que incluso o Goberno valore se ao final das intervencións de todos ese proxecto debe seguir encima da mesa. Eu digo sinceramente, ben? Por un lado, levamos 2 anos de retraso porque non se quería facer a cargo do plan de inversións. E este está claro porque ademais se certifica dentro do propio expediente que se vai facer a cargo do plan de inversións, é dicir, o vai pagar o Concello. O que já fai 2 anos nun pleno se dixo que non se fixera. O quero deixar claro. 2. Este proxecto que hoxe se presentou fai 2 anos con fase 2 e fase 3. A suma da fase 2 e da fase 3 fai 2 anos, eu quero que a xente lle quede claro isto, fai 2 anos sumaba 364.000 euros. Hoxe, este proxecto ven a pleno por 518.000. 518.000. 2 anos, exactamente o mesmo proxecto, cun incremento dun 42%. Na mesma obra, exactamente o mesmo proxecto, feito polo mesmo ingeniero e feito exactamente pola mesma empresa. Quero aclarar, o falábamos nas mocións anteriores e seguimos facendo. Se algo ten Cangas é que ten un orzamento moi pequeno para as grandes demandas que ten. Tirar os cartos non é o máis aconsellable. Preferín pedir costes reais e asegurarme se realmente ese incremento nos 2 últimos anos era real. Ben? Porque é verdade que sabemos que subiron moitos materiais, pero é mentira. Da casualidade que as obras que sí que teñen un descenso do costo son os do abastecemento e saneamento, que son as tuberías. Ese do material que en este momento no sector está
nunha baixa dun 26% con respecto a fai 2 anos. Eu xa non digo unha baixa, pero non un incremento nos costes dun 42% que se vai levar a Qualia, e que vai pagar este Concello. Porque, además, temos que recordar que estes 500.000 supón o gasto e o consumo total e absoluto do plan de inversións. Non queda un duro máis. E iso tamén quero que conste. Entón, reiteramos, a Alternativa vai votar a favor do proxecto, porque tal como comentou antes a concelleira, é verdad, é necesario, non, imprescindible, pero xo era fai 2 anos. Hoxe traémolo 2 anos máis tarde cun costo incrementado nun 42%. Eso que non consideramos que sexa normal, co cual que conste en acta que pedimos que se requira un informe de costes reais aos técnicos municipais sobre ese proxecto. E que quede claro que eso se pida non significa que se paralice a obra, porque non é incompatible unha cousa con outra. Unha cousa é o traballo que teñen que facer os técnicos municipais e outra cousa moi distinta é a realización da obra. Entón, co proxecto estamos de acordo totalmente. Vámoslo a aprobar? Correcto. O coste, sinceramente, é un roubo. Boa noite de novo. Creo que temos debatido neste pleno da abondo, en algún caso hasta extenuación, sobre o lamentable estado da nosa rede de saneamento. É unha das poucas cousas nas que estamos de acordo, de feito, na necesidade de renovar as infraestructuras máis danadas, así como implementar, por exemplo, redes de separativos aí onde sea necesario ou onde sexa posible. Esta obra permite dar resposta a eses dous problemas nesa zona. En primeiro lugar, é urxente, como xa se indicou por outras concelleiras que falaron anteriormente, é urxente solucionar as roturas da rede de saneamento nese vial, que incluso, como todos sabemos, están provocando o afundimento do firme en algúns puntos. En segundo lugar, os separativos permitirían retirar da rede unha grande cantidade de auga procedente das pluviais, aliviando a carga que soportan as bombas, os bombeos do centro e os fallos periódicos que provocan verteduras desde a avenida de Ourense ata Masó. É un primeiro paso, pero máis necesario que nunca, xa que esta mesma semana sabíamos que é necesario actuar con urxencia tamén no bombeo de Masó. Obra que traeremos tamén a pleno, se é posible, o próximo mes, se dá feito o proxecto. Tamén lles adiantamos que traeremos a pleno o cambio da rede na Alameda de Aldán, xa que as tuberías rotas seguirán a provocar o filtrado pola escolleira cada vez que chova. Somos conscientes de que os desencontros nestes temas sempre se centraron no que se consideraba mantemento ou obra nova, evidentemente. Pero non podemos seguir agardando e non facendo uso do plan de inversións e adiando sine die a realización destas obras, simplemente porque non nos poñemos de acordo en que é inversión e que non é inversión. Neste caso, como ben indicou a concelleira de Alternativa, hai un informe dos técnicos municipais onde se avala a consideración desta obra como axeitada para o plan de inversións, non sendo considerada mantemento, despois de analizar o contrato coa UTE. Por iso, e porque existe o compromiso da Deputación de facerse cargo do asfaltado, creo que é o momento e a oportunidade perfecta para sacar adiante esta obra e agardamos o apoio unánime a esta proposta da Corporación. Gracias. Sí, boas tardes a todos. Despois dun longo esperar de protestas, caídas, accidentes e sufrimento dos veciños e máis usuarios, despois de varias mocións do Partido Popular e de Cangas que solicitando poñer fin o arranxo dos fundimentos deste vial do Espírito Santo polo deficiente estado que ten a rede municipal de saneamento aí neses tramos, despois da eterna obra da primeira fase dende Rodeira ata a Capela do Espírito Santo, onde esperamos que o Goberno e a concesionaria aprenderan de erros pasados para que non se volvan a suceder nesta segunda fase, colle luz esta segunda fase de arranxo de renovación e saneamento do abastecemento aquí nesta
pois, neste tramo que comprende entre a capela e máis as gruncheiras. Sen tempo pois, non era, creo que levamos a 3 anos pois, demandando esta actuación. E visto os prazos que levou poñer en marcha esta segunda fase, gustaríamos engadir un terceiro punto a esta proposta de resolución. Un tercer punto é, diga algo así como, iniciar os trámites necesarios para activar esa terceira fase de finalizar esta obra hasta Trigás. Nunha segunda intervención falaremos o que xa foi adiantando a señora Portas. E tamén nos gustaría saber se todo isto ten e constan os informes dos técnicos postmunicipais. Empezamos agora o segundo turno de intervencións. Victoria, turno para ti. Sí, bueno, eu creo que se tocaron dous temas completamente distintos, pero a ver se podemos facer un remix rapidiño. É urxentes? Claro que o é. Tras 2 anos dun no en pleno, pero é urxente? Claro que o é. Dixemos que íbamos a aprobar o proxecto, totalmente. Evidentemente, igual que son necesarios os que vostede nomeou, e igual que son necesarios outros, e igual que é necesario o abastecemento da Rosada e do Muiño de Fausto, que se aprobou en pleno fai 2 anos e aínda non empezaron. Igual que é necesario e imprescindible Chamiceira e aínda están na obra despois de fai 2 anos que se aprobou ese proxecto. Entón, a pregunta tamén é cando pensa UTE facer este proxecto. Pero o que lle estou dicindo eu é o que falamos antes da conta xeral. Unha cousa que fagamos o proxecto e outra cousa que veña unha empresa e nos faga un orzamento da cantidade que a lle pareza. É dicir, estamos falando que pasamos un orzamento de 300.000 a 500.000 e o Concello non lle sobran os cartos. E con ese 200.000 de diferencia sí que se podrían facer as obras que falaba anteriormente o concelleiro de Medio Ambiente. Niso coincidimos, pero é que xestionar tamén é saber furrichar. E aí coincido co que dixo anteriormente a señora alcaldesa. Eso por un lado. Eso de que non nos poñemos de acordo de que é inversións e o que non o é, non tivemos unha reunión para discutilo. É dicir, existe un expediente onde existen todas as obras que fixo a UTE. Punto. Houve unha reunión para discutir cuáles eran inversións ou non? Non. Ten que ver nesta moción? Eu creo que non. É dicir, agora, se todo o que dice a UTE cos seus documentos que constan no expediente for un plan de inversión, lle digo eu confirmo, a día de hoxe que con esta obra aprobada se acabou o plan de inversións. Non sei, deberemos de cartos a UTE despois, pero é unha realidade. Entón, é verdade que sí que nos temos que poñer e que ten que existir esa reunión para decidir que é inversión e que non, pero non a houbo. Quero que quede claro, non a houbo, ben? E está esgotado. Quero facer tamén mención unha cousa para que quede claro. A primeira fase que fixemos do Espírito Santo, ben, sendo eu alcaldesa, aprobouse nesta corporación por 175.000 euros. A empresa mandou unha modificación por 300.000. E agora, que non estou no cargo, lle manda un certificado final de obra á actual alcaldesa por importe de 400.000, 460.000. Aprobamos en pleno 175.000 e agora a empresa pasa a 460.000. Simplemente quero recordarlle á corporación actual e ao goberno municipal. Esa certificación final de obra, con esa modificación de incremento de costes, non o pode asinar a señora alcaldesa, aunque a UTE se le empeñe, porque quen acordou o importe dos 175.000 foi o pleno da corporación, e é o pleno da corporación quen ten que aceptar ese incremento. E ese incremento se pediu no seu momento, sendo esta persona que lles fala a alcaldesa, un certificado de alguén que acreditar eses costes, porque volvemos ao mismo. Empezamos por obras de 100.000 e coa UTE sempre acabamos en 500.000 ou 600.000. E entón, ao final, quanto lle debemos? Lle debemos a eles todo. E nós temos que xestionar os cartos dos nosos veciños. E eles, evidentemente, son unha empresa privada e se nadie le protesta, oye, pois cuanto máis beneficio, moitísimo mellor. E iso é o único que nos referimos. Controlar os cartos. E isto é, xo digo, directamente, non é un coste real. Queremos un informe donde diga claramente o importe. E xa lles digo, non é nin este, nin o certificado de final de obra da primeira fase. Ben. Pois entonces, turno para Antón. Turno para o Partido Popular.
Sí, examinando a documentación do expediente, atopamos aí documentos referentes á primeira fase, como estes que acaba de nombrar a señora Victoria Portas, donde aparecen informes ou solicitudes de recepcións de obra con uns modificados, liquidacións substanciais. Neses documentos vemos como unha obra presupuestada en tanto remata con modificado máis unha liquidación complementaria que pagan todos os veciños a maiores. Para o Partido Popular de Cangas é un problema a falta de mantemento da rede saneamento, polo que tiña que ser a concesionaria quen fixera a cargo dese aranxo, pero tamén vamos a respetar o que son os informes municipais. Dende sempre pedimos, e quero remarcalo, dende sempre pedimos que non fora a empresa concesionaria que fixera os proxectos, que non fora a empresa concesionaria que puxera os precios e que non fosa a empresa concesionaria quen impoña o director de obra e a que persona os ten que controlalos e fiscalizalos. Para poñer, é dicir, é poñer o raposo cuidando as galiñas. A este paso, prométolle que vamos a quedar debéndolle cartos á concesionaria. Volvo a pedir que sexa a empresa contratada polo Concello ou mesmo os técnicos municipais os que fagan eses proxectos máis a dirección. Resumindo, quero poñerlle comillas e sen ofender, son ustedes ou uns pardillos ou estánse deixando enganar, porque mira que repito por activa e por pasiva esta petición de que sexa de non lle dar o proxecto á empresa concesionaria e que tampouco teñan a empresa directora que os fiscalice. Por iso, teñeno que coller e cambiar. Nada máis. Ben, pois chegado este punto, remataron os dous turnos de palabra. Eu penso que realmente este era o punto da orde do día máis construtivo, incluso dunha maneira literal. Vamos a pasar a votalo. Desde aquí, en todo caso, si se lanza o compromiso de facer a revisión de costes reais como se pide dende Alternativa, porque evidentemente estamos de acordo, xa saiu anteriormente no debate, que hai que reenxer os cartos. Sí. Solo quero facer unha mención. Levamos 2 anos de retraso, sinceramente, e de corazón. É dicir, un mes máis non pasaría absolutamente nada. Comprobei as plataformas de contratación e todas as obras realizadas por Aqualia ou por esta empresa están indo a baixa un 26%. Que licite o Concello e que os cartos os dé a UTE. Mire, lle quitamos 500, non, lle quitamos 200.000, licitamos por 400 e aforramos 100 nós e 100 a UTE, porque están roubando. E van a contratar por 500 e van a salir unha certificación final de obra de 700.000. E recórdeno porque yo poño na acta. Comprobei todas as licitacións dos últimos 3 meses. As empresas privadas, as que nós fixemos, foron a baixa de máis dun 26%. Estamos falando de cartos que pagan os veciños e as veciñas, e que o que nos sobra non é para nós, non é para os políticos, é para outras obras, como falou o concelleiro de Medio Ambiente. Claro que vamos a aprobar todos os proxectos que sexan necesarios. Cantos faltan de abastecemento e saneamento? Porque non houve un mantemento, non houve un can metido en mantemento. Se firmou o contrato, pero non metieron un duro. E aquí os que estamos perdéndonos, e de pardillos, somos toda a corporación. Pois eu lle advertía que non firme ese certificado final de obra porque faltan informes e, sinceramente, eu creo que non pasa nada con que deixemos o proxecto encima da mesa, que teñamos os informes antes de aprobalo, ben, porque non se distingue na resolución se estamos aprobando o proxecto ou o importe. Ese é o medo da Alternativa. Que pasa? Que como todo se manipula, se votamos en contra, parece que estamos en contra do proxecto, co cual, reiteramos, vamos a votar a favor, pero de verdade, vos pedimos que o deixe de sobre a mesa un mes, que consigades o informe, porque nos están roubando casi 200.000 euros, que nos valen para 2 ou 3 obras máis. En serio, de verdade que sí. Despois de 2 anos, un mes máis, de verdade, non pasa nada, porque non van a empezar. Fai 2 anos que aprobaron o abastecemento da Rosada e do Muño de Fausto e non empezaron. Entón, non vai pasar nada nos tempos de execución. De verdade que nos estamos xogando moita pasta. Ben, como un tema suficientemente trascendente, por un lado, aquí dice aprobar o proxecto e logo fala do importe, pero estás aprobando o proxecto. Ben,
Eu, lamentablemente, o que me preocupa máis é que dificilmente vai a ser un mes de retraso. Eu creo que xa levamos tantos. De todas maneiras, vamos a facer un pequeno receso para consultar a posibilidade de se realmente merece a pena retrasalo un pouco máis.
Bueno, perdoade que este pleno estamos facendo máis recesos do habitual, pero, bueno, como vos decía, este é un dos puntos, ou senón o máis trascendente do pleno de hoxe. Temos unha inquedanza sobre a cuestión económica, que como xa falamos antes, é algo crucial. Estivemos debatindo sobre que facer, porque verdadeiramente sí estamos de acordo todos en que o proxecto é vital, é urxente e queremos abordalo canto antes e darlle para adiante. Por tanto, o que acordamos foi vamos a aprobar o proxecto, ou vamos a votar que se aprobe este proxecto, co compromiso de facer unha análise técnica, un estudio de costes reais para verificar que efectivamente estas cantidades son as correctas, as xustas, as convenientes para o Concello, que ao final o que nos interesa a todos e a todas. Se finalmente ese estudio demostrase que hai un desfase de costes importante, estamos obligados a traelos a pleno e se aprobará novamente, porque en realidad aprobas unha modificación do proxecto, pero polo menos xa temos o proxecto aprobado e, sobre todo, quero que a veciñanza de todo o Espírito Santo vexa que é un tema no que todos estamos comprometidos e que é para nós prioritario. Pasa que, bueno, efectivamente, a veces o tema burocrático é máis lento do que nos gustaría. Bueno, non deixa de ser unha boa noticia. O que pasa que é certo que a administración pública é moito máis lenta do que a nos gustaría, pero é así, ten os seus tempos, os seus procesos. Un pouco máis. Vamos entonces a... No. O proxecto queda aprobado, efectivamente. Eso quero que quede claro, efectivamente, que era un pouco, digo, vamos a aprobalo e logo vemos a maneira mellor de xestionalo para que sexa o mellor para todas e para todos. Pasamos a votar, se vos parece. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobado entonces este punto por unanimidade. Veña, recordo que o público non intervén nos plenos. Ben, pasamos agora ao punto 9, que sería a moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a regulación do seu uso... Moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre as praias de Cangas. Dou paso ao propoñente. Boas noites. O Partido Popular de Cangas desexa manifestar a súa preocupación polo deterioro evidente das praias do Concello. Estes espacios naturais son fundamentais para o benestar dos cidadáns e para o fomento do turismo, que repercute directamente na economía local. Con todo, o estado actual destes lugares deixa moito que desexar, con problemas de limpeza, sinalización e mantenimento. Este tema preocúpanos moito ao Partido Popular de Cangas. Por ese motivo, xa se levaron, ou xa se trouxeron, a plenos anteriores mocións relacionadas cos areais. A primeira moción foi presentada no pleno de febreiro de 2020, onde se acordou que cada ano íbase prohibir fumar nun areal de Cangas para ir avanzando na loita contra o tabaquismo e tamén para evitar que se depositen as cabichas nas praias, porque son un dos residuos máis contaminantes e máis presentes nos nosos areais, chegando a tardar ata 10 anos na súa descomposición. O noso municipio consta de 38 areais. A día de hoxe só temos constancia de que só 4 foron declarados praias sin fume. Trátase de Melide, Barra, Nerga e Limens. Coidamos que débese avanzar no acordo tomado no ano 2020. A segunda moción sobre este tema foi aprobada no pleno de febreiro de 2023, onde se pedía un plan de mantemento e limpeza dos areais,
para que durante todo o ano estén limpios de todo o lixo e se conserven de xeito natural. Ademais, propónse que se faga un chamamento á poboación para poder participar nestas limpezas e conservacións, do mesmo xeito que agora se fai dende asociacións e outros colectivos. O Partido Popular de Cangas entende que desde o Concello temos a obriga de poñer todos os medios necesarios para facer un plan de mantemento, conservación e limpieza dos areais, e que en este plan teña un carácter anual, é dicir, que sexa un plan desestacionalizado, xa que entendemos que as praias son sempre unha opción para o disfrute, tanto no verán como no inverno. A terceira foi presentada e aprobada no pleno de febreiro deste mesmo ano para que se licitase con urxencia o balizamento para que se licitase o balizamento con urxencia na totalidade das playas do noso Concello. Estamos en agosto, bueno, esta é unha moción que iba presentada para o mes de agosto, vale? Entonces, aquí, ao mellor, este pleno foi moi longo porque había moitos temas que son 2 plenos ao final. E vemos, en aquel momento se veía, estaba solo en agosto Melide e outras como Areamilla, solo con unha sola baliza. Bueno, Melide non tiña ningunha e Areamilla tiña unha. O balizamento das praias é unha ferramenta fundamental para garantizar que a seguridade dos bañistas e impedir que as embarcacións invadan as zonas de baño, permitindo así a compatibilidade e coexistencia das persoas que gozan das nosas rías tanto por terra como por mar. Por iso lle pedimos ao Goberno que cumpra esta moción tal como foi aprobada. Enterámonos pola prensa que na praia de Viñó houbo varias denuncias porque bañistas, nudistas e textiles enfrentáronse creando un conflito. Ao parecer, os nudistas reivindicaban a Viñó como só nudista e os segundos consideraban que este é unha praia como calquer outra de Cangas, de libre acceso. Os nudistas parece que intentaron intimidar os non nudistas a través duns escritos onde invitan a marcharse aqueles que non querían desnudarse. Incluso fixeron grafitis nas señais na entrada da praia, onde poñía Praia Nudista de Viñó. Na ordenanza municipal de praias non se recolle expresamente que praias son nudistas. Por iso pensamos que o Goberno de Cangas debería tratar de evitar estas situacións de incerteza e inseguridade. Entonces, a proposta de acordo que presentamos é o Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal o desenvolvemento dun plan de mantemento e limpieza concreto dos areais. Punto 2. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a colocación de señais en todas as praias, incluindo información sobre as normas de uso e sistemas de aviso de infraestructuras dañadas, para mellorar a experiencia dos usuarios e garantizar a súa seguridade. Punto 3. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal a continuar co acordo plenario do 2020 para que cada ano se convirta un areal en libre de fume. Punto 4. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal para que se faga un chamamento á población para poder participar nestas limpezas de conservación, organizando xornadas de voluntariado e campañas de concienciación. O punto número 5 deixeivos aí porque fixe unha modificación, vale? Punto número 5. O Pleno da Corporación insta ao Goberno Municipal que fagan campañas de información para fomentar a convivencia entre nudistas e non nudistas, coa finalidade de solventar as dúbidas sobre o uso e disfrute dos areais de Cangas e dar seguridade ás persoas usuarias. Ben, abrimos entonces o turno de intervencións. Sí. Aquí onde pon que a primeira moción foi aprobada no pleno de febreiro de 2020, onde se acordou que cada ano ibas a prohibir, falábase de sugerir de que se puseran playas libres de fume. Nunca se falou de prohibir. Era facer sugerencias. De feito, o Goberno era o que mandaba
as playas que consideraba que iban a ser libres de fume. Non era prohibir, era sugerir que en esas playas que o Concello ou que o Goberno decía non se fumara, pero era sugerencia, non era prohibir, non máis de momento. Bueno, desde a alternativa temos que recoñecer que nos deixou un pouco así sorprendidos a moción, vale? Estamos de acordo no fondo da moción, pero que se vote a proposta de acordo. Entón, nos chama un pouco a atención. Entón, nós o que queremos plantexar un momento é non truxemos emendas de ningún tipo, porque realmente non vamos a modificar íntegramente unha emenda dunha moción que fai outro partido. O partido presenta exactamente a moción que quere e da forma que quere, evidentemente. Entón, considerábamos que era casi falta de educación facer unha emenda á totalidade, pero sí que vamos a expoñer a nosa proposta. Nos demos de conta, e a mellor aí tería que ser a campaña, ben, de que moitas veces os veciños e as veciñas pensan que as praias ou os gastos que este Concello gasta en praias é por jo de chichos. E é o concepto que nos dá a sensación. Creo que fai falta unha campaña para entender o bo e o necesario que é o cuidado desas praias po pobo de Cangas, pos veciños e as veciñas. E quen sabe algo de medio ambiente o ten claro, pero posiblemente tivéramos que facer eso. E moito máis cando fai uns días vivimos unha marea viva, co cual posiblemente moita xente, e sei que algún está nesta sala que foi mariñeiro, sabe perfectamente o que supón ter eses areais e que ademais sexan areais que en todos eles teñamos dunas, cousa que non se entende porque son ervas na area, dixe moitos veciños, ben? E creo que a campaña sí debería ir por ese lado, vale? Porque sí que nos estamos xogando moito e a corto plazo, principalmente consta no propio informe de inundacións que fixo a Xunta, para que aquel que este interesado en ondar un pouco por donde vamos. Pero sí que queremos facer mención a unha cousa. Este verán foi un infierno. Mobilidade, os veciños estaban desesperados e que non había fórmula humana. Seguridade, 15 de agosto sin balizamento. Queremos turismo sostible, todos os areais cheos de clines, o que falábamos antes do civismo, é dicir, a xente tira onde lle dá gana os botes, é dicir, e non é unha cuestión, sei que estiveron os rapaces ás 6 da mañá limpiando os areais, é certo que falta civismo por desgraza, é o que temos. Cuidado das contornas, que para min accesibilidade. Lles prometo que teño tranquilamente 20 fotos de diferentes areais, e creo que me estou quedando corta, de 20 areais de Cangas en diferentes días, e os podo pasar, que non lle estou mentindo nada, que a praza ou prazas de accesibilidade que pintamos fai 2 anos en todos os areais estaban ocupadas por vehículos normais, sin tarxeta de accesibilidade. Me consta, ademais, que moita desa xente con mobilidade reducida chamou a policía local dicíndolle que a súa praza estaba ocupada. E hai sitios nos que saben vostedes de sobra que aparcar á dereita, á esquerda, chegar á praza de accesibilidade e por cima estar ocupada supón ir marcha atrás con un vehículo como pode ser o dunha persoa con mobilidade reducida. Ben, que se lle dixo, sálvese quien pueda. Este verano vamos a pasar así. Nos preocupa eso. Entón, esta moción, o nudismo sí, o nudismo non, eu creo que é unha cuestión de convivencia. Sinceramente, o sea, o hai que ser respetar a persoa que temos ao lado. Se di sempre, a miña liberdade chega hasta que ocupo o espazo da persoa que teño ao lado. Porque é o que non entendemos como seres humanos que somos. O repito e o reitero igual que antes. É dicir, parece que nós estamos predeterminados a extinguirnos, porque sempre nos sucede exactamente o mesmo. Entendemos que na lei de praias era po cuidado de praias, po uso das praias, está regulado nesa novo regulamento, un regulamento que se fixo fai ano e medio, que todos os partidos aquí presentes aportaron a ese regulamento, se puido poñer ou se puido quitar. É un regulamento enormemente novo e evidentemente se pon un ollo eterno no cuidado do medio ambiente, porque hai areais que hai que coidar. Entón, hombre, isto de que
Ao igual que se fixo coas praias onde se permite o acceso e baño de cans, o baño e acceso dos cans se permite a todos os areais de Cangas. O que se lle indique en que datas pode facer uso e en que datas non se pode facer uso. Porque hai proteccións que hai que facer. E, evidentemente, todos coñecemos que a Cunchiña, pois, é para eles tampouco, é dicir, sin máis. Entón, sinceramente, creemos que as propostas de acordo para nós lle falta chicha. E lle falta chicha porque este verán foi horrible. A nós nos falta mobilidade, fala do balizamento, pero en cambio despois non consta no punto de acordo. O sea, nos faltou seguridade, gracias a Dios que non pasou nada, nos faltou mobilidade, non nos movíamos, e nos faltou defensa da contorna, o recoñecemos. Ben, seguinte turno de palabra. Boas noites. O Partido Socialista tamén estamos preocupados pola seguridade, a limpieza e o bestar dos veciños e dos visitantes do noso pobo. Por motivos que repetimos pleno tras pleno, que foi o tema dos presupostos, fixo que chegáramos a veces sustos e a veces tamén moi tarde. Pero os problemas, penso, que ao final foronse solventando. E ainda hai moito que facer e tomamos nota de todas as aportacións. Pero como isto é un problema cíclico que se repite ano tras ano, se estamos traballando día a día para buscar solucións cara ao próximo verán 2025. Non teremos problema por ter algunha playa máis en fume, pero non estamos de acordo con declarar as playas, aínda que xa sei que hubo un cambio a declarar as playas espidas, pero xa sei que hubo un cambio de modificación no último punto. Esa dicen e repiten, e repito que sempre a seguridade é o máis importante para esta concellería. Entón non teño problema ningún en que nas praias mantendremos sempre a seguridade para que non haya eses problemas de nudistas das persoas. Perdón. Ben, desde o Grupo Municipal de BNG, despois, bueno, a primeira vez que limos esta moción tamén estábamos un pouco sorprendidos, sobre todo co punto quinto, agradecemos o cambio, xa de antemán. Decir primeiro de todo que vemos que hai os 4 primeiros puntos van sobre un tema completamente diferente do quinto, non teñen moita relación, e sobre eses 4 primeiros indicar tamén, en certa maneira, como a concelleira de Alternativa, que estamos de acordo porque incluso pretendemos ir a máis. Xa estamos traballando, como ben dixo a concelleira de Seguridade, e pois en que cambios necesitamos facer para o ano que ven, non só no que atinse as súas competencias en canto á seguridade e mobilidade, sino en algunhas das cuestións que traen nas propostas de acordo desta moción, como o tema de mantemento e limpeza ou algúns dos servicios que existen nas praias, que xa estamos preparando para modificar en algúns sentidos. Por exemplo, creo que xa se dixo públicamente que algunhas das recomendacións que fixeron a DEAC sobre o tema das praias bandeiras azuis, de que recomendaban, por exemplo, eliminar as duchas, é algo que compartimos. Ese tipo de cuestións e outros cambios nos servicios das praias é algo que levaremos adiante un plan pensamos que de bastante envergadura para o ano que ven, e non temos ningún problema en aprobar estas 4 propostas porque pensamos que vamos a ir bastante máis alá. O quinto punto, que era o que en un principio non se inclinaba ao Grupo Municipal de BNG a votar en contra desta moción, foi modificado. E o que se pide, pois en principio non llevemos ningún tipo de problema, vamos a votar a favor, por lo tanto, da moción. Pero non podo deixar pasar o tema de explicar un pouco, creo, o que motivaba ese punto quinto e o que eu entendo que é unha pequena confusión respecto ao que pasou este verán ali en Viño, basicamente. En primeiro lugar, o conflicto non foi xeralizado. A realidade é que unha moi pequena minoría foi a que provocou ese conflicto e a que, digamos, que mantiña unha atitude certamente hostil, que era a mesma, son personas en moi pequeno número que colocaban eses cartéis.
Por exemplo, o tema dos grafitis que apuntou a concelleira do Partido Popular non é algo deste ano. O dos grafitis na señal de Viñó indicando que é praia nudista é de sempre, non é polo conflito deste ano, por exemplo. E indicar que incluso no Concello recibiuse comunicación da Asociación para o Naturismo en Galicia onde se nos facían suxerencias ao respecto deste suposto conflito tan grave, onde eles solicitaban que todo pudera seguir como ata agora, o sea, que non se declarasen por parte do Concello praias nudistas. A propia Asociación para o Naturismo indicaba que o que, en todo caso, o que eles se podían, digamos, apoiar era que se sinalaran praias con tradición nudista como recomendadas para a práctica do naturismo, sin invalidar o resto, porque ao final, si a solución está en crear, pois, non sei, unha especie de guetos para nudistas, pois tampouco creo que eso sea o máis recomendable. Entonces, evidentemente, o que iba a decir no seu momento, se non cambiara ese punto, era que fora cal fora o resultado da votación non íbamos a aplicar ese punto quinto de aprobar praias nudistas. Íbamos a seguir como ata agora. Iso sí, efectivamente, facendo unha recomendación sobre cales son as praias de Cangas con tradición nudista e, nese sentido, para que toda a xente que poida vir de fora e que non coñeza, que poida, digamos, ter unha guía sobre cal sería o sitio máis adecuado. Pero, evidentemente, ningunha das praias de Cangas estamos de acordo en indicalas como só para naturistas ou só para textiles. E pensamos que os episodios conflitivos deste verán son fruitos dunha minoría que, para empezar, amosa un absoluto descoñecemento da legalidade e que lle fan un fraco favor ao movimento naturista, desde logo. Gracias. Bueno, aquí había 5 puntos e non foron postos, non foron así alegremente, senón que o interés era que cada un fora no seu sitio. O primeiro que nos parece importante, moi importante, é que teñamos un plan concreto de limpieza de playas e que sexa anual. Entonces, o que queremos, estamos de acordo, que estamos contentos de que queiran subirse a estas medidas, pero o que sí queremos nós, todos os veciños, é ter a seguridade de cando se vai facer a limpeza de playas. É dicir, que se faga un plan, por exemplo, vanse limpiar as playas 2 veces ao ano, pois en que fechas? Pois en junio e en setembro, porque as playas deben usarse todo o ano, en principio, deben estar sempre aseadas, por decirlo de alguna maneira. Entonces, o que sí queremos é que fagan ese plan, e que sea de conocimiento de todos os veciños e veciñas de Cangas, non só nosa. O segundo punto que falábamos é que é moi importante, porque a colocación de señais é moi importante, porque desta maneira todo o mundo está informado das características das praias, dos deberes e das obrigas. Crea seguridade, que é moi importante para evitar conflitos. Ademais, facer un mantenimiento adecuado é moi importante para que non nos pase o que lle pasaron a moitas e máis as canastas de rodeira. Entonces, se facemos un mantemento, podémoslas manter en bo estado e evitamos gastos futuros. Deberíamos incluir un sistema de aviso, un número, o que poidan chamar as persoas por si topan un desperfecto. Consideramos fundamental, xa que sería imposible que os técnicos do Concello, debido a que temos moitísimas praias, estén en todas elas. Entón, se nos cartéis se incluye de alguna maneira un número ou un correo electrónico ou algo o que poder mandar un mensaxe, pois de cada persoa que pase por unha praia e vexa un defecto, pois eso sería moi útil para decir que estamos colaborando con vostedes, dándolles ideas para que as praias de Cangas se milloren. O terceiro punto fai referencia ao tema de libre de fume, porque eu teño entendido que a moción do 2020 se modificou e
en ela se decía que non se iba a facer nunha sola vez, que se iba a facer de forma progresiva. Pero, bueno, en principio temos esas. E se non se queren eliminar de todo, sempre podemos ter imaginación, botar imaginación para solventar os problemas das cabichas, que é unha das cousas que nos importa. Non é que unha é a máis importante por o tema do que tardan en deteriorarse. Pero, ademais, hai que pensar que nunha playa, hoxe en día, que a cantidad, ustedes mesmos dixeron que este verán foi un inferno. E foi un inferno porque vai moitísima xente ás praias. Entón, é bastante desagradable que ter un neno ou estar unha persona que non fume ao lado dun fumador realmente. E non é necesario que vayan moi lexos, pero que se aparte un pouco, e iso se fai o mellor con concienciación e con imaginación. O cuarto punto se puxo porque é o resultado dos 3 anteriores. Mentre os 3 anteriores non se leven a cabo, é imposible que todo isto que se pideu en un ano, posiblemente necesitamos moito máis tempo, podemos recurrir á veciñanza para que nos axuden en plans de limpieza e avisos. A xente está moi concienciada, porque de feito se ve que cada vez que se fan campañas a xente colabora. Pero tamén é certo que o voluntariado ten que ser de forma puntual. Non podemos sustituir a obriga do Concello das limpiezas que temos nas praias, porque para iso os cidadáns pagan impostos. E o quinto punto que eu metín a posta, porque me parecía que había que crear polémica, porque houbo realmente un problema, e non só foi o das pintadas, nin o de Miñó. Quero lles dicir e informar, se non o saben, que na playa de Barra este verán, cando pasaban por a area, as persoas que levaban un bañador, os nudistas estaban todos en fila aplaudíndolle. Eso é un acoso, que eu sepa. Entonces, o que queremos é que a xente sea cívica, que convivan, que se informe, porque sabemos que desde que se prohibeu... Isabel, xa pasaron os 5 minutos. Bueno, despois falo máis deste punto. Vale, pois entonces abrimos o... Sí, non hai problema. Abrimos o segundo turno de palabra, 3 minutos. Podes comenzar, Victoria. A ver, eu entendo a Isabel, non chegan 3 minutos, ben? Pero é que non foi capricho da alternativa pedir que se creara unha mesa de medio ambiente e un Consello de Medio Ambiente. Se o Consello de Medio Ambiente solamente vale para que veñamos os políticos e cobremos 24 euros por súa asistencia, pois tamén que o sepan os veciños, e non facemos nada, pois tamén lo podemos deshacer. Porque a verdad que ni 24 euros che dá para ir de copas con os colegas, bien? É dicir, tomémonoslo en serio, porque isto xa, a ver, se creou unha mesa de medio ambiente para falar disto. E isto vai por todos e por todas, e me incluyo, pero eu non o podo convocar. Entón, nos creamos unha mesa de medio ambiente para falar destas cousas, e a playa é unha delas. Entón, todo o que dixeches, 100, 10, o sea, o que é dicir, tes toda a razón do mundo, pero faltalle outras 200 cuestións máis. Volvemos ao do civismo de antes, e que foi de escándalo de Barra, sabes? É dicir, por Dios, respeto. A iso chámaselle respeto, vale? É como se a mí me piropean, o sea, me insultan por llevar un bañador rojo e al del bañador negro no, ou nos dividen en la playa. Eu son das de convivencia, é que me gusta que a xente conviva, e non pasa nada. E se tú non queres ver a nadie espido, pois non vayas. E se tú non queres ver nadie vestido, pois tampouco vayas. É dicir, pois mira, te buscas outra playa noutro concello e que guai, un coche menos. Todo vamos sumando. Entón, é dicir, eu creo que é convivir e respeto, e non o houbo. Eso é certo, e non o houbo. Eso está claro. Pintar unha señal dicindo que nudista, eso é facer dano ao mobiliario urbano. Que pasa? Quen pilla a esa persoa para poder sancionala? Que o pon a nosa ordenación, ves? Esa tamén está incluída esa sanción. O problema é atopalos. Entón, tampouco eles son quen de decirnos a esta corporación que ponemos de nudistas e que non. E me gustou da palabra gueto, o concelleiro de Medio Ambiente, porque é verdad. O sea, eu creo que, sabes, o sea, non facemos objeto cos cans e vámoslo facer se levamos bañador ou non o levamos. Non me parece correcto. E é máis, porque sabemos que en outros areais sí que se practica por parte de certa xente o nudismo e non pasou
nada. E hai unha convivencia maravillosa. Entón, reiteramos, e certamente non fixemos unha emenda porque non queríamos quitar puntos nin sustituir porque non atopamos. Ahora sí que consideramos que existían puntos moito máis, foron máis serios. E para min, sinceramente, e para a alternativa, moito máis preocupantes o que falamos antes. Entón, o único que nos queda desde aquí, a nós, con esta moción, é que, por favor, o Concelleiro do Medio Ambiente colla a batuta, que convoque a Mesa de Medio Ambiente, que levamos 1 ano e 4 meses esperando a que a convoque, que, por favor, poña unha orden do día curtiña, porque xa ve que os temas sempre se demoran mucho en el tiempo, que nesa Mesa de Medio Ambiente forma parte os coles, forman parte os grupos da cofradía e os mariñeiros, é dicir, é que tampouco se podía limpiar calquer cousa. É dicir, a mí me preocupa eso de certas limpiezas e certos comentarios. Segundo, o voluntariado. O informo, hubo dúas subvencións que remataron fai nada neste ano 2024 de voluntariado con fins de medio ambiente para recoller areais e non se pidieron por el Concello de Cangas. Entón, é que xa é un pouco cansado o tema. Co cal, o único que facemos desde a alternativa, nos vamos a abster, porque a verdade que nos quedamos un pouco así coa moción, non estamos en contra do que pon, pero nos faltan moitas cousas, e como sabemos que a van quitar exactamente igual, ben, por iso o posicionamento noso hoxe, pero pedindo, por favor, porque xa non sei como vamos a pedir, que se convoque esa mesa. Porque igual que o proxecto de saneamento de antes, tiña que haber pasado pola Mesa de Medio Ambiente. Para iso a creamos, e que non ten sentido que montemos regulamentos e mesas e que ao final nadie pueda opinar. Pero, Clara, córtache. Seguinte. Eu non teño máis nada que decir, vamos a votar a favor. Causa bueno, parece que lle gustaba o dos cans, non? A da alternativa. Mire, a ordenanza de cans dice que desde o 15 de junio ao 15 de setembro non poden ir os cans por as praias. De ninguna maneira, salvo naquelas praias que se lles permite, que son a que todos sabemos, además, despois o resto do ano, sí. Entón, que poidan ir os cans a esa playa non impide que poidan ir persoas que non teñan cans. Entón, o que tratamos de decir, porque vamos a ver, calquer persona que poida estar desnudo ou vestido pode estalo en calquer playa. Non é necesario, porque non é unha cuestión de opinión. Todos podemos opinar eso. É unha cuestión de legalidade. Desde o ano 1989, desaparece do Código Penal o escándalo público. Por tanto, calquer persona pode facer nudismo en calquer playa, en principio. Vale, entonces, pero esta información posiblemente non a coñezca moita xente. Entonces, eu o que quería é entrar na cuestión en este tema e crear debate e que a xente empezara a ter conciencia do que é isto. Entonces, as persoas son libres de ir ou non ir, e son libres de desnudarse ou non desnudarse. En ningún caso deben presionar a aquelas outras que estén espidas ou estén vestidas. Eso é o máis importante. E o mesmo é o que falábamos dos cans. En España o nudismo está permitido en calquer espacio de costa a menos que un ayuntamiento o proíba, expresamente. O Tribunal Supremo, en sentencia o 23 de marzo de 2015, e outras sentencias posteriores que houbo, considera que o nudismo non pode ser manifestación de ningunha ideoloxía. Eso é o que permite que se poida prohibir o nudismo nas praias. Porque o nudismo non é unha actividade amparada pola Constitución, polo que se pode prohibir e limitar mediante unha ordenanza municipal. Entón, é o que quería chegar a este punto. Decir, que calquer persona pode espir ou non en calquer playa. Por eso que se fagan, de alguna maneira, mediante tablóns, mediante
xornadas informativas, o que sea, pero hai que tratar de explicarlle á xente que cada un é libre de ir ou non ir a unha playa e desnudarse ou non desnudar. E non a poden acosar, aplaudíndolle ou insultándoa ou facendo... O do grafite xa foi unha anécdota. Eu esa información tuvena por a prensa. Pero isto de Barra e de Viñó tuveno de primeira persona, de alguén que o sufreu. E a min non me gusta, hoxe en día non me gusta facer o nudismo, a vista está porque non teño un corpo que, ao meu parecer, pode exhibirse. Pero hai outra xente que sí. Pero podolles asegurar que fixe nudismo en outros tempos. Bueno, eso é unha anécdota para romper o xelo. Bueno, nada máis. Que sí, que hai moito que falar e que podríamos estar falando toda a tarde deste tema e que hai que convocar a mesa e todo o que queiran. Pero fágano, por favor, fágano. Teñen un ano por diante para facer isto. E se non o fan todo, por lo menos empecen pouco a pouco, como a formiguiña, e pouco a pouco, porque teñen 12 meses por diante, casi. Vale. Moi ben. Pois, rematado o debate, xa pasamos a votar a moción. En este caso, temos que votar tamén a modificación. Bueno, pois votamos a aceptación da modificación que propoñedes. Sí. A votación da aceptación do cambio da moción do punto, que era o número 5, se non me equivoco. Ben, votos en contra, abstencións e votos a favor. Se aproba a modificación, votamos agora o corpo da moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Pois queda aprobada esta moción. Pasamos ao seguinte punto da orde do día. Moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o inicio do expediente para a expropiación do acceso á Punta Couso. Dou paso ao propoñente. Sí, boas noites. O acceso a Punta Couso é un problema que ven de lonxe, donde prívase de liberdade, uso e titularidade do camiño que debería de ser público a todos os efeutos. É unha vergoña que parte do territorio e costa de Cangas non poida ser utilizado con liberdade, prívase do acceso aos mariñeiros para desempeñar o seu traballo ou impídese o mantemento do faro pola seguridade do mar. O Partido Popular de Cangas leva anos traendo mocións para dar unha solución a este camiño e van pasando os anos e todo segue igual. Anos atrás vivimos en momentos de perigo, de incendios nesa zona, onde os medios de protección contra o lume atopaban dificultades para o seu acceso, ou mesmo episodios de enfrentamento entre veciños cos supostos donos dese camiño. Por todos estes motivos, traemos ao pleno desta corporación a seguinte proposta de acordo, que se inicie o expediente de expropiación do acceso a Punta Couso para que este pase a ser de titularidade municipal para o seu uso público. Nada máis. Moi ben, abrimos entonces o primeiro turno de palabra. Empeza Aurora. Sí. A ver, como ben dices, foi sempre paso de veciños, de mariñeiros. Eu sempre pasaba por ali, como os que vivíamos ali moi a menudo. Desde o ano 1977 empezaron a facer as casas en Couso. Desde o ano 1991 ao 1995, do 99 ao 2007 e o 2011 ao 2015 estuveron ustedes gobernando e non trouxeron en ningún momento para que se expropiara o Couso. Eu agora penso que, claro, hai uns señoritos aí que agora chega o momento de que hai que facerlle, eles que vais a expropiar, entonces, cos cartos de todos, vamos a poñer o saneamento, vamos a poñer o abastecemento de agua, e vamos a urbanizar a uns señoritos que se crearon sempre os donos dese terreno. A mí non me queda claro de que sean amos ou non, ou que... Eu sempre pensei que era Nós sempre pensamos que era un terreno que estaba aí e que se podía facer uso del, hasta que empezaron a prohibir. Nada, eu solamente quero apuntar isto, que non sei agora, porque está presa para facer a expropiación, que vou a votar a favor, desde logo. Pero tamén quero apuntar que aí vai haber un diñeiro de todos
que vanse aproveitar, pois isto como acabo de dicir, e digo así, uns señoritos que o mellor agora non lle ven ben facer eles o que teñen que facer e piden que faga o Concello. De momento nada máis. Bueno, a alternativa sempre toca facer de abogado do diaño. Entón vamos ser moi realistas. E vai sorprender o que vou dicir, eu sei que o Partido Popular lle vai sorprender. Bueno, o Partido Popular presentou o 15 de maio do ano 2018 a expropiación de Punta Couso e a alternativa canguesa de esquerdas naquel momento apostou por inventariar ese camiño e leválo ao pixón. O teño que decir así claro. Tamén é certo que o Partido Popular abandonou o pleno e non houve votación, pero eso é para outro momento. Os anos pasaron. Coincidimos totalmente en que o camiño é público e houve unha ocupación, pero hai un problema, que os veciños teñen unha sentencia, dúas sentencias, nas que se lle declara que o camiño é privado. É dicir, en momentos determinados e en diferentes situacións, pois o Concello non supo ou non puido ou non tiña ou non lle pareceu aportar documentación que acreditara que ese camiño era público. Era moi difícil acreditar esa documentación? Non, porque se deron licencias. E a normativa no Concello de Cangas é que non tes unha licencia se a túa parcela non dá en camiño público. Punto. Entón, sorprende que en todas estas ocasións pois non se presentaran a documentación oportuna. Da igual, houve diferentes colores, non vamos entrar en que goberno sí, que goberno non. Nós non o vamos facer hoxe. Ben, a realidade é que o camiño é privado e as situacións que ocurren en Punta Couso están moi ben descritas no fondo da moción do Partido Popular. Aí o teño que decir. Para nós, a revisión do faro é imprescindible para guiar os nosos mariñeiros e é super difícil facelo. Emerxencias, incendios, rescates na costa non se poden facer por culpa de ter ese camiño privatizado e con un portal e a atención a incendios e incluso se alguén sin darse conta entra nesa parcela, pois aparecen 2 rottweilers que hai por allí e hasta houbo problemas con nenos pequenos de mordelos os cans que teñen soltos. E no fondo o que fan é apropiarse da nosa puntiña de Punta Couso en uso exclusivo e en vez de cerrar a súa parcela como facemos todos da nosa vivenda, pois genial, que máis dá? Cierro todo el Penedo e me lo quedo todo. Entón, é un escándalo. Co cual, apunte hoxe o día no calendario, señor Soliño, pero a alternativa vai votar a favor da expropiación. Apoio o que acaba de decir a concelleira de Izquierda Unida. Me parece un cachondeo, me parece un roubo, porque o Concello vai ter que pagar con carto público unha expropiación dun camiño que era público a esa xente que o cerrou cunha cancela, pero para atrás xa non podemos ir, xa non hai fórmula humana. O inventario sigue retrasado, o pexón sigue sin existir, e entón deixemos de darle vueltas al mandril, sempre exactamente coa mesma cousa. Gracias a Dios, en este momento, ese chan está catalogado, creo que como chan rústico, cual ainda por riba valdralle menos o Concello a de expropiación dese camiño e evidentemente é fácil de declarar o interés público, que é da única forma que a Administración pode facer unha expropiación para conseguir ese camiño. Posiblemente a xente pense que podemos meter os cartos en outras cousas máis importantes. Se de verdade hai unha desgracia en Punta Couso, se de verdade hai un incendio, a xente de Vilanova e compañía teñen un serio problema se non se atalla no seu inicio, co cual creo que sí que serían uns cartos ben invertidos se somos capaces de leválo a cabo e explicarlle á veciñanza por que se fai neste momento. Nada, decir que son 3 sentencias. Primeira instancia, apelación e recurso de casación, donde sí que é certo que lle dan a razón ás persoas que demandaron. Nada, pouco máis que engadir despois do que dixeron as nosas compañeras, e por parte do Partido Socialista imos votar a favor. Bueno, sinceramente non sei por onde comenzar con esta proposta. Tal vez o mellor sexa que comeza dicindo que imos votar a favor,
para quitarnos eso do medio, xa que sempre defendemos o carácter público dese camiño. Pero tamén temos que decirlles que ninguén tivo máis tempo que os propoñentes para levar adiante isto que nos están solicitando nesta moción. Ninguén gobernou máis anos que vostedes e non fixeron nada, unha vez máis. Tamén pensábamos desde o BNG que o mellor deberíamos comenzar, en vez de por decir que íbamos a votar a favor, con expresar, non sei como dicilo para que quede moi claro, o noso profundo desagrado por unha proposta que permitirá que eses que roubaron o patrimonio dos veciños e veciñas de Cangas reciban un pago por recuperalo. E ainda por riba, non quero nin pensar xa cando veñan aquí a exixir servicios e o arranxo do camiño. Que xa vai ser o cachondeo, padre. Pero aínda así, igual que dixo a concelleira de Alternativa, vamos a votar a favor de desprogregar ese camiño, porque evidentemente, a estas alturas e despois de 3 sentencias, outra cousa que non sexa expropiación, efectivamente, e aí teñes razón, non hai. Gracias. Sí, levo de concelleiro, tuve de concelleiro dende o 2011 ou 2015, cando empecé con estas propostas. E trouxen esta proposta, digolle, case seguro, máis de 5 veces a este pleno, máis de 5 veces, non é cousa nova. Dende o 2015 e van máis de 5 veces. Como decían antes, para facer esas casas que están aí nesa punta, tiñan que lindar directamente con un camiño público. Fixéronas, aproveitaron esa xogada e despois meteronlle a cancilla. Nas legislaturas pasadas, os grupos que gobernaban decían, e falo xa do 2015 en diante, decían que iban a resolver coa inclusión dentro do inventario de bens municipal, cousa que nunca se fixo, vale? E pasaron de largo con todo este problema. Sempre dicen que o inventario non era unha solución. O inventario é simplemente un color nun plano, como tamén nos dicen antes. A titularidade a dá unha escritura, un documento registral, un documento que só ten como resultado dunha expropiación justificada polo interese e a necesidade pública. Non podemos permitir outro anos máis sen resolver o tema deste acceso, que cada día que pase un día perdido. Intentouse por vía judicial e por motivos extraños, e quero marcar, por motivos extraños, sempre se perdeu. A única solución pasa por rematar dunha vez por todas, dunha forma eficiente e definitiva, e a expropiación que está apoiada e avalada por ese interés público deste camiño. Calquera outra solución é alargar o tempo e enredar judicialmente cunha derrota segura. A titularidade do ben, como todos sabemos, a dá o documento por registral de propiedade, unha escritura pública de titularidade que se consigue despois de facer esta expropiación. Nada máis. Ben, abrimos o segundo turno. Intentaré ser rápido. Es decir, comparto totalmente o enfado, se lle queremos chamar así, entre comillas, do concelleiro de Medio Ambiente, porque sentimos nós exactamente o mesmo. Ben? Nos rouban o camiño, pechan, se ríen de nós 40 anos e agora ainda por riba lle temos que pagar. Sí. E van pedir arreglo de camiños, saneamento, abastecemento non, porque non lle chega agua alá arriba, porque non hai bomba que lo resista. Con lo cual, ainda que o pida, non se lle vai conceder, porque é imposible. Pero é unha realidade, pero é que ás veces cando perde, ten que asumir que perdeu. E levamos demasiados anos sin asumir que perdemos esa loita. Por H's ou por B's, me dá exactamente igual. Entón, realmente xogamos a última partida, a mí que me gusta o axedrez. Pois non, neste momento estamos en tablas. Se o Concello non fai nada, quen ten que facer algo é o Concello. A única figura que nos dá a opción é a expropiación dese camiño e, evidentemente, reflexalo no inventario e no pexón que veña. Iso é indudable. Pero en este momento non temos outra alternativa con 3 sentencias que eu tiña 2 apuntadas, como temos diante. Contra un tribunal non podemos ir. Co cal, temos 2 opcións. Ou seguir deixando o portal pechado e que o día caiga unha desgracia, depois todos nos botemos unha manxa á cabeza, ou 2, actuar e expropiar, nos guste ou non nos guste. E ás veces, contarlle aos nosos pequenos e facer memoria non é malo tampouco. Ao mellor tampouco é tan malo.
Sí, eu só quero facer un comentario moi breve. As razóns extrañas de sentencias o mellor se aclaran repasando os nomes e apelidos de algúns dos que viven ali. E con iso xa están aclaradas. Vale? Sí, nada, eu creo que Cangas ten que recuperar o que lle pertence, o camiño de Punta Couso ten que ser público, a Corporación de Cangas ten que ser valiente e deixar de dar largas e mirar para outro lado e resolver este problema, polo que pa diante que se inicie este expediente e que todos podamos disfrutar de todos os ricóns do noso concello. Moi ben, pois, sin nada máis que engadir, vamos a pasar a votar a moción. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. E pasamos á última moción da orde do día, que é a moción municipal do Grupo Mixto sobre unha nova infraestrutura sanitaria. Doulle paso á propoñente. Bueno, na exposición de motivos da nosa moción, o que pon simplemente o camiño andado con respecto ás necesidades sanitarias do noso concello son coñecidas por todos. Tamén o son o traballo realizado para que os restantes concellos da comarca, Bueu e Moaña, se sumaran a nosas demandas para así ter máis forza e máis posibilidade de éxito nas mesmas. Pero tras anos de loita, nos últimos meses e de forma persistente e insistente, escoitamos as declaracións da Mesa de Sanidade de Moaña demandando o CIS ou infraestructura sanitaria que pretenden acometer os Sergas sexa trasladada a Moaña, a Xisalde en concreto, e pola contra o Goberno Municipal de Cangas dá calada por resposta. Na última Mesa da Sanidade, polo mes de xullo, chegouse ao acordo por unanimidade da Mesa de xestionar unha xuntanza co Conselleiro de Sanidade para aclarar definitivamente as intencións e a posición dos Sergas con relación a onde se vai a ubicar a infraestructura sanitaria que prestaría os seus servizos sanitarios á veciñanza de Moaña e de Cangas. E, por voz do propio Concelleiro, nos que nos enteramos que dita reunión nin se solicitou, polo que antes o continuado silencio do Goberno Municipal nos vemos na obrigación de propor a esta Corporación Municipal o seguinte acordo. 1. O Pleno do Concello de Cangas ratifica o acordo tomado por unanimidade do Pleno no que a Corporación loitará e traballará para garantir a construción dunha infraestructura sanitaria que cumpra as demandas do Morrazo. 2. O Pleno do Concello de Cangas insta ao Goberno Municipal a que se cumpla o acordo adoptado na última Mesa da Sanidade de solicitar unha xuntanza co Conselleiro de Sanidade para confirmar que a aposta do Sergas siga a ser a infraestructura sanitaria de carácter comarcal que se construya no noso concello. Ben, abrimos entonces o primeiro turno de palabra. Vale. Sí. Bueno, por parte do Grupo Socialista, decir que, por suposto, imos aprobar esta moción. Quero decir que o Grupo Socialista sempre tivo a mesma postura, non? De feito, pois, bueno, fomos os que propusimos a modificación puntual nese momento para poñer os terreos a disposición da Xunta para esa infraestructura sanitaria. Consideramos que o presente e o futuro de un CAR, non dun CIS, dun centro de alta resolución que solucionan os problemas e as necesidades e as especialidades que é o que necesitamos en Cangas, non? Sobre todo, pois, bueno, as primeiras consultas que todos sabemos de traumatoloxía, como pode ser traumatoloxía, reumatoloxía, e que isto tamén pois facilitaría e conciliaría a vida das persoas que para iso están os servicios públicos sanitarios, non? Parécenos moi interesante esta proposta que valorar as inquietudes e as necesidades de toda a población de Cangas. Estaremos todos de acordo que Cangas necesita e merece esa infraestructura sanitaria xa que é referente en toda a comarca. Polo de agora, nada máis. Ben, para empezar, o primeiro punto, como precisamente indica no seu texto, ratificar un acordo tomado por unanimidade do Pleno. O sea, é que xa non sei cantas veces hai que repetir estas cousas. Quero dicir, volvemos a votar? Pois volvemos a votar, non pasa nada. E vai volver a ter unanimidade este primeiro punto, sin ningún tipo de problema. Como se temos que votarlo 40 veces. É repetitivo, non ten moito sentido.
Agora, o segundo punto, que é onde realmente pode estar o interesante, o de solicitar unha xuntanza co Conselleiro de Sanidade para confirmar que a aposta do Sergas siga a ser que a infraestructura sanitaria de carácter comarcal se construa no noso Concello. Bueno, por lo que sabemos por parte do propio Conselleiro e do xerente de área, sigue sendo así, vale? Pero ainda así, o que pensábamos desde o Goberno era que a folla de ruta que se trazou desde que aprobamos levar adiante ou apoiar a modificación na rúa para aportar os terrenos, a folla de ruta acordada pola maioría dos grupos desta corporación era presentarse na Xunta con ese proxecto xa enviado. Evidentemente, para iso, si seguimos os pasos que acordamos cada vez que nos reunimos para tratar a proposta da empresa, pois o primeiro de todo é saber se efectivamente, despois de que eles presentaron a súa proposta definitiva, o resto, os grupos que apoiábamos, evidentemente o Partido Popular se expresou a súa postura en contra, estamos de acordo co que se nos presentou ou non. O mellor será seguir esos pasos que tiñamos pensados, reunirnos, ver se efectivamente todos seguimos apoiando enviar esa proposta ou se queremos facer algún cambio e se todos estamos de acordo, enviarla de inmediato e aí solicitar a cita co conselleiro e presentarnos ali con esa proposta xa enviada. Creo que é o mellor. E, evidentemente, por suposto que hai que pedir esa xuntanza co conselleiro, pero eu entendo que debe ser nese orden como se fagan as cousas. Creo que xa todos os grupos tiveron acceso á proposta de modificación. En concreto, está subido o expediente desde hai 2 semanas aproximadamente. A Alternativa aos Veciños solicitou acceso ao expediente e ten acceso xa, creo que caducaba hoxe o prazo de 10 días habitual, como lle indiquei por correo electrónico cando lle avisei de que tiñan o acceso ao expediente. Si queren máis tempo, evidentemente non teñen máis que solicitalo e se lles concederá sin ningún tipo de problema. E o que falta é por saber si están de acordo con ese proxecto e o enviamos tal cual ou si queren facer algún tipo de cambio. Por parte do Goberno Municipal estamos por enviálo tal cual e gañar todo o tempo posible. E a partir de aí, unha vez que se envíe, solicitar a cita, a xuntanza co Conselleiro de Sanidade. O sea que, en principio, non temos ningún problema, simplemente puntualizar estas cuestións no punto 2 e, evidentemente, indicar que vamos a votar a favor da moción. Bueno, boas tardes, noites a todos e a todas. Bueno, a verdade é que lendo a exposición de motivos, o camiño andado, o traballo realizado para que os restantes concellos da comarca Bueu e Moaña se sumaran. Bueu sempre manifestou que non se quería sumar. Iso era unha utopía do goberno anterior que pensaba que Bueu quería, pero Bueu nunca quiso. E Moaña xa estaba sumado, o sea, non poñamos medallas, non temos que poñelas esta corporación porque iso era un traballo que xa estaba feito. Tras anos de loita, non. É que calquera veciño de Cangas que lea isto, o camiño andado, anos de loita, e que lle digamos que levamos máis de 6 anos sen sequera ter un terreo para pôr a disposición, debería vir aquí e enfadarse con todos nós. Porque nin levamos anos de loita, nin levamos camiño andado. O camiño está aí, pero nós temos unha parálise mental e física. Mental e física. E ese é o problema que ten Cangas. Por eso Cangas non ten nada. Ese é o problema. Un estudo cunhas características que, sí, foron definidas polo Sergas, pero que serviu para que Moaña, dentro de igual 6 meses, teña un centro xa operativo, que serviu para que Lalín tamén teña un centro e que aquí non serviu, porque realmente calquera veciño que escoite que levamos anos de loita e un largo camiño andado tiña que estar enfadado con nós, porque non hai un só municipio que diga que non quere mellorar a cobertura sanitaria dos veciños. Ni un solo municipio. E se seguramente o Sergas pusera a dispor de calquer outro municipio
7 millóns de euros para unha infraestructura sanitaria, calquera dos municipios diría, pon aquí esa infraestructura. E eso somos nós, eso é Cangas. E estamos totalmente reflexados neso. A señora Martínez di CAR. E volvemos outra vez a algo que, dende logo, denota que vostede non forma parte da Mesa de Sanidade. Porque aí xa dixemos que llevamos a chamar precisamente infraestructura sanitaria despois de 4 anos no que a discusión era CAR ou CIS. Fíxese vostede, e se lee vostede as características dese centro de alta resolución que teñen como exemplo, son exactamente as mesmas que un CIS. Pero hai que ler. Por os terreos a disposición, di o PSOE que foi a súa proposta, por suposto, mediante unha modificación puntual. Claro que sí. E que vai a tardar 7 ou 8 anos. E iso é velar polos intereses de Cangas. Claro que sí. Maravilloso. Tamén di que hai que ver as especialidades. As especialidades terán que velas os facultativos e os técnicos sanitarios, que ningún de nós, bueno, minto, hai unha persoa aquí que pode ter certos coñecementos e o resto non os temos. Calquer político aplaudiría coas orellas se poidera decirlle no seu municipio que vai levantar unha infraestructura deste tipo, pero aquí non. Antón di o punto 1 que o aprobamos, que por que vamos a volver a votar, porque, hombre, Antón, a experiencia nos di que aquí aprobamos moitas cousas e que non se tramitan. E, efectivamente, seguro que está sin tramitar. Eu vexo perfectamente válido que Vitoria o poña aí. Como non? Si, o punto 1. O punto 2, bueno, queres levar a Xunta ese plan que aquí xa votamos, que aprobamos, sí, pero a ver, o que non explicas aquí é que efectivamente tras esa reunión vos modificastedes esa modificación puntual, sacastedes unha parte dos terreos. Xa non é o que aprobamos aquí, sí. Si a empresa que vai ceder os terreos sacou unha parte dos terreos e xa hai conflicto cos veciños, co cual, en primeiro lugar, non vas a levar o que votamos aquí e, en segundo lugar, hai conflicto. E esa é a realidade. Entón, claro, ler que levamos anos de loita, ler que é un longo camiño andado, home, a min, sinceramente, me sinto, como veciña de Cangas, me sinto insultada. De momento, nada máis. Segundo turno, comeza Vitoria. Se o tema non fora tan serio, ainda me botaba unhas parrafadas. Porque ás veces no gobierno yo. É dicir, miras para min como se fora unha cuestión miña. Non, son eu a quen teño que tramitar. A ver, díxennos, incluíndonos a toda a corporación, díxennos, falando da mesa da sanidade, que somos moito máis que os políticos, gracias a Dios. Ben? O de mental e físico prefiero nin mencionalo. Sabedes que eu non son das persoas que me gusta ni que me insulten nin insultar. Non acostumo a facelo, porque non me gusta. Porque creo que é o gran erro da humanidade, ademais, insultarnos. Ahora sí defender o que creo, e con paixón, correcto. O fago sempre, entón vou defender no que creo. Dixen o largo camiño andado porque mira que nos levamos anos. Sí, que levamos moitos. 2009 xa paralizamos o plan de melloras. 2010 é cando se fai o Álvaro Cunqueiro. 2017 orzamentos que non existe ni CAR ni CIS por parte da Xunta. E podría seguir nomeando cronoloxía porque como eu levei o Consello de Sanidade, fui facendo o meu resumen durante os 4 anos do goberno anterior. E os incluyo a vostedes, porque tamén forman parte desa mesa de sanidade. Ben, ano de loita eu creo que tamén. Porque con poñernos de acordo na Corporación de Cangas é que che toque o premio. Entón, levamos loitando moito. E, certamente, o que somos é un pouco duriños de cabeza. Eso o comparto completamente. Non insinúo de mental, pero duros de cabeza o comparto totalmente. O acordo plenario, o que se chegou por unanimidade, di que se acabou CIS e CAR, que estou un pouco cansada. Quixen ler a moción, porque a propia prensa puxo CIS na miña boca, e a moción non o di en ningún lado. Por qué? Porque o acordo plenario que nos permitiu avanzar un chisquiño foi deixar de falar de CIS e de CAR
para falar por infraestructura sanitaria. Non hai máis. Partindo de aquí, unha cousa é a consecución dos terreos, ben, polo trámite que se considere, e outra cousa moi distinta é saber, primeiro, que o que pensa o goberno de Cangas. Estou dicindo o goberno, non a corporación. Ben, por qué? Porque si Moaña ten o CIS, significa que o PAC de Cangas se vai para Moaña. E esa é a realidade do que teñen agora construindo, transformalo nun CIS e que as urxencias se vayan para Sisalde. E se vayan para Sisalde á mesma inversa que están vivindo eles agora. É dicir, Moaña está vindo as urxencias a Cangas, bueno, pois o que ela pide é que sexa contra. Sin máis, e ninguén se pronunciou. Eu non dixen CIS, nin dixemos CAR, ou volvemos a reiterar. Dixemos de, primeiro, se vamos a cumplir os acordos plenarios, e iso foi infraestructura sanitaria, e segundo, unha cousa son os terreos, concelleiro de Medio Ambiente ou de Urbanismo, e outra cousa é que existiu unha mesa de sanidade, que, bueno, existiu unha nun ano e 4 meses, donde houve un acordo. Que pasa? Que as reunións da mesa tampouco importan. Eu considero que son dous acordos paralelos. A Mesa da Sanidade, a única cousa que acordou que foi mandarlle un email al conselleiro pidiéndole unha reunión para conocer los nuevos miembros de la corporación e en que punto estábamos. E non se fixo, el recoñece. Oye, que si se fixo, por Dios, enseñarme el correo electrónico e me callo, quito el punto. Pero el di que non na visita a Moaña. E é un acordo da Mesa da Sanidade. Entón, ¿quién se levanta los acuerdos? Porque lo é que non sepa que as convocamos. Esa é a cuestión que a alternativa trae. Ben? Segundo, fai semana e media que fai este venres, no, o anterior, que se nos dou acceso a un expediente dun proxecto que evidentemente estamos vendo porque non collía ni siquiera en un pincho. Pretenden que lo veamos en 5 días. Correcto. Que o vamos ver. Pero sí que hai algo concreto que fixo mención a concelleiro do Partido Popular e que vou decir, que non solamente hai unha zona que se queda fora e hai un conflito con os veciños, é que está nunha zona onde hai un centro educativo. E eu quero ver ben ese proxecto e quero asegurarnos que non hai problema e que, ademais, hai un proxecto que afecta cuns viais á contorna de Santo Domingo e da Pedreira, e eu tamén o quero compartir cos veciños porque o que as acordou na reunión, estando presente tamén un dos concelleiros do Partido Popular, é que teríamos o proxecto en tempo e en forma, cousa que non foi así, e que podíamos compartilo, velo e aportar. Eu non podo aportar se os veciños, algunos, non coñecen o proxecto, que é verdade, hai outros que tiñan o proxecto antes que a min. Teño que dicilo. Entón, nesa fase estamos, nadie está a discutir, pero, hombre, a mí se me monta tamén unha infraestructura diante da casa, me van a ampliar un vial ou me pechan o vial de acceso á miña vivenda, tamén me gustaría que o político do meu concello compartiran conmigo, al menos como mínimo, unha exposición pública ou algo por si eu puidera velo. E iso que, correcto, e iso que vemos. Ahora, creo que os puntos de acordo din unha cousa, que é a loita, ante o silencio. Unha loita, que de verdade, a alternativa non nos queda claro se xa navegamos ou non navegamos na mesma dirección. E por outro lado están os terreos, porque mire, se non vamos a loitar pola infraestructura sanitaria, a mellor tampouco vale a pena aprobar el proxecto ni ir a ningún lado, porque estamos a facer o parvo. É dicir, vale, se o conselleiro non la vai llevar a cabo, para que queremos un monte? Volvemos a reiterar, para que vamos a deixar os veciños sin fincas se tampouco se vai invertir? É dicir, se queremos, podemos. O problema é se non queremos. E iso que quere saber a alternativa. Bueno, empezaré por decir que en algunhas cousas algunha xente debería taparse un pouco cando fala. Porque decir que non hai infraestructuras sanitarias porque non se poñen terrenos a disposición cando temos uns terrenos a disposición desde hai 15 anos e non hai infraestructura sanitaria, algunhas cousas mellor nin nomealas, Despois, por suposto que queremos a infraestructura sanitaria para Cangas, porque ademais creo que tanto Cangas como Moaña xa indicaron que a mellor zona é esa da Rúa. Quero dicir, non hai nada que discutir a ese respecto. Por lo tanto... Hai acordo plenario de Bueu, que tamén o di. Perdón, que me olvidei. Os de Bueu, como sabemos, están na zona sanitaria de Pontevedra. Pero hai un acordo plenario da corporación de Bueu que o di. En calquera caso,
Por lo tanto, aclarándose a todo, evidentemente que apoyamos que sexan cangas. Por suposto que sí. E, bueno, e iso. É que o do Partido Popular co tema de poñer terreos a disposición é que me supera bastante. Gracias. Ben, se se quere construir, evidentemente fan falla terreos. É fácil, como a corporación saínte do BNG, mercar uns terreos que o pague a entrante, despois de ter o Concello hipotecado, e despois vir aquí a decir que non se facía nada cos terreos. Pode vostede propor facer algo aí. O que pasa é que as cousas non se fan cun megáfono e na rúa, hai que traballar, e o que falla aquí é esa pata, a pata do traballo, leva fallando moito tempo. Señora Portas, eu tamén dixen nós, o sea, dixen a corporación, que sufrimos parálise, Vitoria dicen que todos a sufrimos. Eu tamén fun inclusiva, e é certo que calquer cidadán de Cangas pensa que temos parálise, pero de todo tipo. E non o digo con ánimo de ofender a ninguén, pero é unha realidade. Non existe ningún municipio no que se quisese gastar eses cartos nunha infraestructura sanitaria, que estamos a falar de mellorar a asistencia sanitaria dos veciños e das veciñas. Estamos a falar deso. Vostede, cando gobernou, eu xa sei que non gobernou sempre, pero cando gobernou, temos un asunto, expropiacións parcelas á rúa para infraestructura sanitaria, que vostede puso en marcha, e había unha partida económica, e nunca se levou a cabo. Temos o documento. Por que non se fixo? Non o sei. Eu non gobernaba. Si gobernásemos nós, estou segura de que se houbera feito. Segura, claro que sí. Claro que sí. E sei que se fará cando gobernemos nós. Estou segura de que non se vai facer nada. Antes. Segurísima. Segurísima, porque realmente a historia o demostra. O demostra. Todas as infraestructuras un pouco importantes deste municipio se fixeron con gobernos do Partido Popular. Todas. A señora Martínez ten incontinencia verbal hoxe, está nerviosa. Quere chorar un pouco máis? Digo eu. Eu estou acostumada... Podo... A cobrar estamos acostumados todos e cada un según a súa valía ás veces e ás veces según o que poida. Señora alcaldesa, eu non interrumpín a ninguén. A nós, aquí nos insultan todos os días, en todos os plenos. Todos os días e en todos os plenos. Non, digo en xeral, é que non teño as gafas postas, non estou mirando para ninguén. Todos os días e en todos os plenos. E temos que aguantalo, non? Bueno, pois se nos temos que aguantalo, aquí temos que aguantar todos. Estamos aquí porque queremos. Porque queremos. O certo, Vitoria, nos vamos a votar a favor desta moción porque levamos anos votando a favor de todas as mocións que queiran facer algo en Cangas. Pero tamén é certo que estou convencida de que non se vai facer, porque o veño vivindo ano tras ano, ano tras ano. E esta historia da modificación puntual das normas, temos unha modificación aprobada fai casi 6 anos e todavía non se sabe nada dela, que é onde vamos a facer ese supermercado familia que se vai a trasladar. E esa é a realidade. Eu non quero inventar nada, pero é a realidade. E eu sí que creo que era urxente facer isto. E o creo porque creo que calquera veciño ou veciña de Cangas querría tela. E tela en marcha canto antes. Pero a realidade é que non hai ganas de facela. Así que vamos a volver outra vez a votar que sí a isto. Nos levamos anos pedindo este primeiro punto se saca dun pleno extraordinario que pedimos nós, nos que dixemos non llevamos a chamar nin CIS nin CAR, fomos nós o que dixemos, vamos a chamar infraestructura sanitaria precisamente para avanzar, pero dende esa
non avanzamos nada máis. O único que conseguimos, o único que acadamos foi chamarlle infraestructura sanitaria e non ter nada máis. Nada máis. Ben, pois pechamos o tempo de debate desta moción e pasamos... É que xa gastaches... Sí, é que che din mal o turno, non tiñas que ter comezado este segundo turno, non tiñas que terlo comezado ti. De feito, xa gastaste 5 minutos. Vou a dar por cumplido o teu tempo, non sei se queres decir máis, pero realmente... A ver, pues cando un presenta unha moción ten dereito a 3 turnos. A mí é a única que se me manda a calar, se me corta o tempo e agora díseme que se me gastou que non podo falar. É que usarías 4 turnos, en realidade. Gastarías 4 turnos, sí. Fixo exposición, comezou a primeira... Sí, claro, pero estamos xa no segundo turno e abriu Noela falou 5 minutos. Sabes que non. Vale, veña, pois entonces eu estaba interpretando que che dera un malo segundo turno, pero 3 minutos entonces. Suerte que dixen que me faltaba o terceiro e aínda así non me creu, yo tuveron que decir os demais. A ver, eu creo que a moción é superimportante. Eu non vou quitar certas cousas e evidentemente levamos anos discutindo que ás veces, por eso decidimos entre todos poñer infraestructura sanitaria. Vostede mesmo o recordou, eu en 2 anos de goberno abrí un expediente de expropiación e eu, e o vou dicir claramente, eu votei na primeira modificación das normas de Angecabe porque non me gustaba ese proxecto e porque nos cedían 4.000 metros. E non queríamos 4.000, queríamos 11.000. Porque sabíamos o que queríamos, non queríamos un pequeno cunicho, queríamos un cunicho grande. Vale? E esa infraestructura non nos vale. E eu, que son unha defensora da accesibilidade, non entendo un centro de saúde con 5 alturas e unha costa para morrer. Entendo un centro de saúde con 2 alturas, e iso chamase accesibilidade, e con zona de aparcamento. Cando a empresa nos ofrece un proxecto con 11.000 metros cadrados e unhas condicións que se adaptan, pois se nos sale gratis moitísimo mellor, porque os cartos non nos sobran. E iso non estou dicindo que nos valga respecto ao proxecto que presentaron outro día, porque reiteramos que non lo hemos visto, e que para nós é compartilo coa veciñanza. Pero a min me faltou estes 3 últimos meses un pronunciamento ou ben pola Mesa da Sanidade ou ben por este goberno municipal, ver que todo o mundo fala si nos van a quitar ou non nos van a construir e nadie se pronuncia. E o único que se pronuncia en prensa é eso es unha tontería e se va a dejar de hablar dese tema. Eso sale nunha nota de prensa. E como eu xa non sei o que di a prensa, si é verdade ou non é verdade, e os veciños que me preguntaron o mesmo, hoxe, antes de vir para aquí, me pararon 2 veciños e me dixeron, por Dios, Vito, que a infraestructura sanitaria non a perdamos tamén. Esa foi a frase. Ben, entón é o único que nos piden os veciños, justamente, que loitemos por iso, e eu quero que o digades claramente. Eu xa vos dixen que se facía falta cambiamos o punto 1, como se é unha declaración institucional, pero claro, que valja de algo. Non vale de nada que aprobemos isto hoxe e mañá nos salga la minuta pidiéndole al consellero la reunión. É dicir, e que avancemos, e que se faga a mesa de sanidade e que se avance, pero que sepamos a donde vamos. E a nós nos parecíamos esencial isto, porque apoyemos o Concello do Lado, que evidentemente ole sus ovarios, men, apoyémonos a eles pedindo as nosas urgencias para lá, e nós non nos pronunciemos de cal é o noso posicionamento en Cangas. Entón, a alternativa se quere deixar claro o seu posicionamento, e é loitar, nos leve o que nos leve, por ter unha infraestructura sanitaria aquí, porque a necesitamos. E esa é a palabra, e a necesitamos todos e todas, e que non o entenda que yo diga a xente que este verán e este inverno o pasou fatal, porque xa non se pode ir ao centro de saúde, e que non hai nada. Non sei se o entendedes, temos un centro de saúde que non ten accesibilidade, que non ten médico ni personal, que teñen uns turnos que son horribles e que non te pongas un pouco mala de ligado porque é mellor que collas o coche e te vayas po Cunqueiro pa Povisa, porque te la palmas por el camino, porque nin ambulancia temos. Bueno, teño que dicilo, o conselleiro dixo esta semana que conseguíramos a ambulancia, co cual teño que agradecer á Mesa de Sanidade o esforzo de pedir esa ambulancia para o Morrazo e por fin o día que a vexa o celebraremos, porque eso é para celebrar. Pero de verdade que a sanidade é un principio fundamental e que non se haya pronunciado ninguén
sinceramente, a alternativa foi a que nos fixo cambiar a moción, porque tiñamos outra, e traer esta de urxencia para que se pronunciara este pleno e os veciños e as veciñas escoiten de que non estamos calados, porque houbo quen puxo na prensa, por fin alguén se pronuncia. Os veciños nos queren escoitar e a veces non en tonterías, sino nos temas importantes. E este é un dos grandes problemas, lousas, que temos que resolver como corporación. Ben, por fin chegamos ao momento de pechar este tema. Simplemente quero aproveitar a ocasión para reiterar por enésima vez a xente que se concentra ou sabe que o goberno se eleva, os que van ás concentracións saben que o goberno se eleva reiterando a súa postura que é a mesma dende o principio. Pasa que, non hai peor sordo que o que non quere oír. Vostede terá moitísima presa, pero vostede aínda non lle manifestou ao goberno cal é o sentido e a súa posición, porque se tanta presa non debe de ter. O Partido Popular fai moito tempo que colleu o proxecto, que pasa que a súa postura xa era en contra, entonces non estamos esperando pola súa aprobación, pero eles tiveron ao mesmo tempo que a vos e xa o teñen. Realmente non temos a vosa posición, sí sabemos a posición de goberno, que non sabemos a posición de alternativa para poder enviar por fin o conselleiro e a consellería o proxecto. Non me estou tirando ningunha piscina, e vostede foi informada de que tiña o proxecto que estábamos esperando pola súa resposta. Ben, é que ven aquí, tira pedra e esconde a man, carai, quero dicir que esta moción se iría prácticamente contra vostedes mesmos. Hombre, por favor, non necesitamos convocar ninguna reunión para que nos manifeste o seu sentido. Perdóneme. Ben, estupendo. Pero claro, como xa sabíamos que non tuvera tempo, nin momento, nin maneira, nin forma de revisar o proxecto, para que íbamos a reunirnos, para que logo nos faga perder máis tempo, como acostuma, que logo ten que reunirse coa súa asamblea ou coa asamblea do pobo veciño, non o sei. En todo caso, pero ese non é problema noso e non debería de acabar... Ben, non debería de acabar sendo un problema de Cangas a vosa organización interna e aínda por encima que veñan aquí con unha moción a facerse as víctimas. Non procede. Non estou mentindo. E fai vos anos vostede tiña que tramitar un expediente que non tramitou, entonces volvemos ao de couso, non merece a pena volver. Estamos no punto presente. Nada máis. Nada máis. Sí. Non estamos moi ocupados. Estamos esperando que por fin usted dé o visto bo. E non veña aquí a facer que os demais están... Cando estamos esperando por ustedes. Estamos esperando por ustedes. Vale, perfecto. Pois xa yo dixo eu. Vale, este debate xa vai acabar sendo demasiado estéril, me parece a min. E logo, por outra parte, decirle ao Partido Popular que a competencia de sanidade exclusivamente da Xunta de Galiza. Se trata dun centro supramunicipal, por tanto, se realmente teñen tantos millóns de euros para traer para Cangas, como non demostran traer nunca nada para Cangas, pois que ocasión estupenda para comprar os terreos, poñelos a disposición e facer un maravilloso centro, unha infraestructura sanitaria. Non quero acabar dicindo algo que non toque. Simplemente, xa, por favor, rematamos o debate e pasamos a votar. Votos en contra, abstencións e votos a favor. Para todo isto, para votar por unanimidade, cousa que polo menos me alegra. Ben, pasamos, como de costume, as dacións de conta están a disposición de todos os concelleiros da corporación. E, por último, tomamos nota dos rogos e preguntas que teñan para formularnos os diferentes concelleiros. Me fan a petición de que se faga públicas, porque non están desde fai 2 anos, a análisis das augas das fontes que non consta ou non se coñecen e se solicitaron, a raíz de algo que sucedeu nunha fonte, entón que se fagan públicas porque non constan públicas. Despois, porque, se van a contestar todas por escrito, por que non se presentou o acordo plenario do vial Herbello a Madalena
na Deputación, tal como sale reflexado estes días na prensa, ou se se presentou que se nos justifique. Outra pregunta é se a festa que houbo dentro do Concello e do Centro Social o mesmo día das festas do Cristo fora, pois as pagou o Concello ou non, ou a que viñeron elas, se existiron ou non existiron. Esa é a miña pregunta, non fa falta que me contesten agora. Eso que me... Eso pregunten as festas que se fixeron dentro do Concello e do Centro Social nas propias datas dos festas do Cristo. E se o que se consumiu dentro foi pagado cos cartos públicos. Eso é o que me trasladan. E un rogo, porque non é unha pregunta, pero tamén vale de pregunta, é que os veciños da avenida de Marín piden, por favor, que xa que o ano pasado non lle podaron os árbores, a ver se lles podan este ano, porque xa lle están invadindo a súa propiedade porque entran as ramas polos balcóns. Entón, ademais de que non lle entra o sol pola fiestra, pero sí que a invasión das ramas dos balcóns, pois xa estás ocupando unha propiedade privada. A miña pregunta é se este ano se vai a podar, pero bueno, casi co rogo de que, por favor, al menos se pode, é o importante. Nada máis. Nada, bueno, decirlle no que é referente a si se presentou xa o de Herbello Madalena, si que se presentou xa, vale. Pero bueno, que cho fago chegar sin ningún tipo de problema. Engadindo co último punto deste pleno, rogo á alcaldesa, a señora Leticia Santo, que cando nos manda unha concejala que sea autónoma e libre para poder regobernar un asuntamento pois como de Cangas. Nada máis. Ese é un comentario bastante ofensivo, señor Rafa Soliño. Desculpádeme, pero eu non me parece que me dirixa nunca a vostedes en semejantes términos. A verdad que me gustaría que o retirase, pero bueno, non o vai facer. Moi ben, estupendo. Eu quero facer un rogo. Xa que estamos tan preocupados por o centro de saúde, todos os luns pola mañán amanece cheo de restos de botellón, restos de encontros sexuais, tanto, é certo, tanto na entrada principal como onde está o bar A Cova, como na entrada do aparcadoiro e como na zona de urxencias. Manifestaron varias veces, están limpando eles, pero o normal é un espazo público municipal que o temos que limparnos. Tamén outro rogo, os contenedores fantasmas de basoira que desaparecen e os que non se arranxan. Hai varias zonas, no Camiño Real, onde eu vivo, hai 2 contenedores que levan anos rotos, que se notificaron varias veces. Hai neste Concello varias entradas por rexistro deste tema e entonces, bueno, rogaríamos, porque sei que tamén pasa en máis zonas e que se están notificando o Concello, que se sustitúan e que os que se levan para outras zoas que aparezan. Nada máis. Ola outra vez. Vamos a ver, fai 2 meses preguntei aquí, máis que unha pregunta foi un rogo, non se fixo nada porque polo que miro paso por ali non se fixo nada. Na subida do Camiño Vello, a altura pois das casas, das viviendas estas da subida, a dereita, hai pois uns badéns que están feitos unha porquería. Unha propia persoa que viu ao anterior pleno, pois comentaba o mesmo. Non se fixo nada, sigue igual. Non sei se é por deixadez ou porque, pois como de sempre, facemos as cousas, preguntamos, votamos todo a favor e non se fai nada. E me gustaría tamén facer outro rogo que cando, eu creo que xa empezaron, pero non sei por onde andan, cando e onde están os da limpieza en xeral, das parroquias. Sei que andan por os colexios, eu aquí un día dicen que non sei se andan por os colexios, anduveron, non anduveron? Bueno, os colexios están limpos, non? Vale, moi ben. Eu pregunto onde está esa empresa,
porque hai camiños polos cales non se pode pasar, a nivel xeral, a nivel Cangas. Entonces, me gustaría miralos porque por cima de Vila ou por Darbo eu non os miro, non sei se por Coiro ou cando van a empezar. Están limpios, están. Serán os únicos. Hasta ahora non estaban, cando os limpiaron. Ah, aleluya. Aleluya. Nada, decir que a empresa empezou a semana pasada, vale? Sí que é certo que empezou por Altamira, pero, bueno, como había moito coche, facilitóuselles unhas vallas, vale? Foron desplazando pouco a pouco, estuveron pola zona do Alondras, pistas de atletismo, estuveron, creo que polo centro de saúde, estuveron pola Costa do Freixo e todo iso. Tamén quero decir e deixar claro, porque, bueno, pois xa que sale non teño ningún problema, chamouse en varias ocasións a empresa porque estaban deixando o lixo, en vista de que non o recollían, fixémoslle un requerimento. Quero que conste porque, bueno, xa que preguntades para que, se algún veciño vos dice por que non se recolleu eses montóns, é certo que chamamos en varias ocasións en vista de que non o fan, porque sí que sale no prego, mandamos un requerimento para que quede constancia e, bueno, se en algún momento se pregunta, que o saibades. Estáse facendo o proxecto. Fran, un momentito que, bueno, casi xa te acabo de contestar. Fixeron unha folla de ruta os propios técnicos, vale? Primeiro no centro, e despois sí que se expandiría de Coiro, Darbo, Cima de Vila, intentaremos chegar a todos os sitios os máximos posibles, vale? Pero é unha folla de ruta que trazaron os técnicos, bueno, pues que eles realmente son os que saben, vale? Mira, eu quero transmitir un rogo por parte dos veciños que están na avenida de Coruña, no cruce do Galas, dirección Bueu, que me transmitiron que sempre hai camións encima desa acera, que non poden pasar os peóns, entonces a ver se podera haber un pouco máis de control. E a ver se tamén se podía estudiar o tema da marquesina, que non existe ali naquela parada, e poñela no sitio máis adecuado que se considere. Sí. Boas noites, a mí me gustaría facer primeiro un rogo e despois unha pregunta. O rogo é que non me gustaría que a señora Araceli Gestidos se tirara a piscina e eu lles pregunto que despois desa poda pseudoecológica que fixeron nas árbores do centro de Cangas, si son conscientes da problemática que poda haber. Non me gustaría que a piscina de Berín se trasladara ao centro de Cangas, porque todas as follas van a caer. Este ano máis que nunca. O rogo que se faga unha especial vixiancia sobre eses sumidoiros para evitar o que, desgraciadamente, noutros anos, a pesar de podar, se producía. Iso o primeiro, que se faga especial vixiancia sobre eses sumidoires. E despois, me gustaría facer unha pregunta, quixera conocer, xa que periódicamente se denuncia que hai verquido en Masó, verquidos na Ría de Aldán, mesmo aquí, creo que foi o señor concelleiro, o 5 de xullo deste ano que estamos, dicían que esas famosas 112 incidencias que algunha plataforma detectou, pois iban a actuar en 27. Me gustaría saber, a data de hoxe, cantos expedientes hai abertos desas 112 incidencias que parece ser e que vostedes tamén recoñecen que existen. Se é que hai algún, claro. Sí, boas noites. Quería preguntar primeiro si saben onde está actualmente o marcador que se sacou do pabellón de Romarigo.
Rogo que ese marcador, unha vez a topen, que se instale no pabellón de Rodeira. Boas noites a todos. Eu quero ter acceso ao expediente do contrato firmado con Validea Consulting and Programming, SL. Vale? Que se me dé acceso a ese contrato. Vale. E despois quería facer un rogo, que cando se fan preguntas que se conteste o que se pregunta. Non que sean contestacións xenéricas que non falan do que realmente se preguntou no último pleno. Nada máis. Perdón, quería correxir a pregunta, o marcador que estaba no Gatañal, perdón. Dos concelleiros, pechamos, damos o pleno por rematado e abrimos turno de preguntas por se alguén do público pois quere formular algunha pregunta. Ben, sí, bueno, pois, sí.